Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas e benvidas a un novo capítulo da Baleiro Perfecto, onde vivimos no mellor mundo posible e na mellor dimensión posible. Hoxe temos varias boas noticias. A primeira é que non está o trío Tenrura como tal, senón que seremos 4 participantes, co cal recuperamos unha das voces máis temidas e máis procuradas da nosa cultura galega, como é, voulle dar paso xa, porque creo que paga a pena xa que desvelamos, non? Facemos aquí un face reveal, non hai face, pero hai voice reveal, que é o noso querido Pablo Pesado, que volve dende, non sei se entre os mortos, pero entre os traballadores da función pública pode ser. Pabliño, compañeiro. Que tal, xente? Xa marchei e volvín tantas veces que me dá reparo, non sei, volver así con cerimonia, dicir algo especial, que vos quero moito. Mirar, que maneira linda de comezar, é todo o que teño que dicir. Pois sí, a verdade me parece moi digna, ademais. Nós tamén a ti, que sempre te botamos de menos, e sempre tratamos, a xente non o sabe, pero sempre escribimos whatsapps, invitando a Pablo a que aporte algo para non estar aquí trito en rura dando hora e media de tralla a xente, non? Temos tamén, por suposto, como non podía ser outro xeito, a nosa querida editora, a Alba Rozas, compañeira. Que tal? Pode ser. Como estades? Sí, estou a tope na Feira do Libro de Santiago neste momento. Oye, pode ser que os tres esteades en Santiago agora mesmo, que sexa o único que sai do epicentro cultural galego. Eu sí. Convertímonos naquilo que prometemos de destruir, hostia, verdad que eso sí. Es unha xente terrible, pero bueno, non vou dicir nada sobre ese tema. Esa voz que escoitabades, por suposto, era de Rodicio, compañeiro, amigo. Todo ben? Pasa, joder, ahora sinto que teño a obriga moral de decir que vos quero moito e tal e cual, pero non sei. Estaría non mintindo, pero tampouco estaríamos exagerando. No, pero creo que teño unha masculinidade menos desenvolvida que a de Pablo Pesado e me dá certo reparo decir isto así en público, en frente de descoñecidos e tal. Non pasa nada. Entón, non pasa nada. Bueno, sabedes que vos quero moito, pero non podo chorar, sabes? Eu non estou obrigado a dicir nada, simplemente direi que o único que quero é dormir. Correcto. Arriba de todas as cousas. Non volvo na vida, xa vos lo digo. Menuda panda de xente sen sentimentos, cruel. E bueno, podo entendelo, o sea, todo a ver, pero sí, o mundo, ¿no? Pablo, primeiro, quero vos moito, segunda intervención, non volvo moito e un can ladrando de fondo, sabes, en plan directamente botándonos os cans. A min váleme. Ben, é que neste tempo coñecedes o Pokémon Girafari? Si ou non? Sabedes quen é Girafari? Non. O sea, non é un nome dun xogo, é un nome dun Pokémon, vale. O nome dun Pokémon é un Pokémon que ten unha metade desenvolvida que é xirafa, como estou non buscando, é a xirafa esta, sí, controlo. É unha segunda metade, a saber, a do Q, que ten unha criatura extraña, unha especie de can, non? Pois neste tempo desenvolvín algo semellante. Unha das miñas pernas remata en boca canina, non son capaz de controlala aínda. Entón, pido desculpas, atéñome o que teña que ser. As consecuencias. As cousas que pensábamos que non pasarían no reinado de Pontón e ainda así pasan. No reinado de Pontón, dende ese momento, ¿no? Quen diría, non? Que isto fose acabar de Parlamento a reino. A Consellería de Mutación se está traballando a todo trapo. As cousas son así. A evolución drástica, nestes últimos meses do país. Leva de extremos impensables. Están saindo bocas a peña, sabes? Impensáveis. Ben, pois nada, vou dicir, bueno, por diante temos un podcast que é o que facemos aquí, falangullos e tal, e damos un pouco a chapa. Hoxe vai ser un pouco especial, xa dixemos que non, bueno, non dixemos, pero entre nós sí,
de que íbamos cambiar un pouco a estrutura habitual do programa. Neste caso, pois, en vez de falarvos de primeiras veces, definindo movidas e todo isto, pois vai ser un pouco unha conversa aínda máis entre 4 persoas, onde falaremos como tema base, como tema absoluto e como tema de todo, pois de Dune. Non sei se en inglés é Dune, non sei a verdade a pronunciación anglosaxona deste, sei que aquí... Sí. En portugués é Duna, que é Duna. cómodo. Duna, sí. Pues Porque é lógico que o planeta se chame Duna, que se traduza, Total, e por total. tanto que a novela tamén. Pois Sí, a verdad que sí. Pois é un aporte, a verdad que sí. Que tes toda a razón do mundo. Tamén podemos decir Dune, só por ser Dune, nos guais. como máis guais. Bueno, Dune, ou Duna, a obra de Frank Herbert, non hai ninguna dúbida. Falaremos agora dela longo, tendido, ao longo deste programa. Tamén falaremos das películas, falaremos de todo, ou polo menos non de todo, pero sí a nosa visión sobre este fenómeno, sobre este elemento, sobre este nome e todo o que conleva, porque ademais era, non é broma, nin é brincadeira, que era un dos temas pendentes, o mellor dentro deste programa, dentro do Baleiro Perfecto, que era falar da, pois, como datos, a novela de ciencia ficción máis vendida da historia. Entón estivemos agardando a que todo o mundo que compón este podcast pois vese as películas, non? Que acaban de sair. Bueno, acaba de sair a segunda parte, a de Denis Villeneuve, que completa... Bueno, ahora din que vai haber unha terceira, eu non sei se vai ser historia. Sí, non, Vai se está haber terceira, confirmado. sí, está confirmada. Pois entón esta primeira parte, que correspondería ao primeiro libro de Frank Herbert, que é Dune. Non, pois disto falaremos maiormente e por suposto pois farémonos todas as pallas mentais que corresponden e que habitualmente facemos aquí de cara a hora da análise crítica, análise filolóxica, filosófica e poética dunha obra que por certo eu creo, bueno, non sei, a min gustame Dune, así de entrada, por plantexar tamén unha cousa que a mellor alguén, claro, a mellor aquí imos rajar de arriba abaixo dunha obra, ou nos parece sobrevalorada, ou nos parece, eu creo que unha obra que paga a pena se no libro ler, no sentido de Frank Herbert. Eu creo que por lo menos o primeiro libro hai que lelo. O resto podo ter as miñas dúbidas, eu non cheguei a lelos todos, eu quedeime no cuarto, creo, teño que ver os nomes ahora revisalos. Pero creo que, bueno, falaremos diso se está sobreestendido ou non. O pobre Frank Herbert aí se fixo algo de carto. Pero penso que hai que facer tamén na entradilla unha pequena advertencia de que evidentemente o programa de hoxe ten todo spoilers. Todo spoilers dende o principio ata o final. Se non o coñecedes, pues, e non queredes ter spoilers, pues non estáis no sitio correcto. Exacto, tanto das películas como das películas como dos libros, como dos videoxogos, incluso podemos, non sei se hai unha parada hoxe por aquí, pero sí que tamén houve adaptacións de videoxogos. Sí. E nada, se alguén quere manterse virxe, non pasa nada, pasades a outro programa. Temos moitos publicados, seguro que non os coitaches todos. Máis de 40, concretamente. Sí, máis de 40 xa. 40, este é o 41, se a memoria non me falla. Creo, e non sei, pois empezamos con isto. Eu quería dicirvos, lembrar, non ese dato, novela de ciencia ficción máis vendida da historia, máis de 12 millóns de copias vendidas no ano 2007, que é un dato que non teño actualizado, e intentei buscar agora, non conseguir tal. Eu entendo que houve un aluvión brutal nestes últimos anos ao longo do lanzamento das películas de Denis Villeneuve e tal. Ademais, houve varias edicións novas que se sacaron do libro. Non sei se a traducción cambiou. Non puden comprobar se a traducción era a de Domingo... o primeiro traductor foi, como se chama? Domingo Santos? Estou olvidando. Que é un escritor de ciencia ficción español. Chamábase Domingo Santos, pode ser? Bueno, non sei se as que están agora, que saíron, siguen tendo a mesma traducción. Non o sei, terei que comprobalo, pero bueno. É unha novela que leva xa varias décadas publicada, está no mercado, e máis, xa leva Frank Herbert case 40 anos morto, creo que 38, creo que morre no ano 86, e ao final é unha obra case... creo que entra dentro desas anais de mitolóxica ou lendaria dentro da ciencia ficción, porque ao final forma parte de algún xeito da cultura popular. Creo que non tanto como se corresponde con ese número de novela de ciencia ficción máis vendida da historia. Creo que está un pouco por detrás de outras obras de ciencia ficción, no sentido popular, quero dicir, pero que está claro que ten cifras impresionantes e que no seu día, por suposto, pois gañou todo o que podía gañar, Premio Nébula, Premio Hugo, etc. Pero non sei, entón
eu vou darlle a palabra, pois non sei, a Rodicio, por exemplo, se quere el tirar de algún sitio, tirar de algún fío, propoñer algo para falar de algo que realmente é inmenso. Dune eu creo que é tan inmenso como a cantidad de novelas que ten, como a propia imaxinería que nos amosa Denis Villeneuve, non? De imaxes tremendas, todo. Eu creo que un bo símil do que Dune, que é un sistema inmenso de personaxes, sistema inmenso de lecturas, sistema inmenso de elementos a ter en conta, de personaxes, de todo, non? Porque creo que ademais é moi interesante ver Dune no contexto actual, e falaremos logo do Oriente Medio, falaremos de todo isto, de que cando se escribe Dune a situación non é dista de ser a que temos hoxe no mundo, non? Non sei. De algún xeito. No. Refírome, logo falaremos disso, non hai tempo. Sí. Non dista tanto, quero decir, pero sí que creo que ten unhas lecturas hoxe máis. Creo que custa máis hoxe falar de Yihad, e creo que na película, por exemplo, Denis non fala moito de tanto da Guerra Santa de Yihad. Hai varios tabús, hai uns cuantos tabús nese sentido. Exactamente, non, creo que máis falo dos tabús, non, que de outra cousa. Veña, Rodicio, tírame ti algunha bola e imos lanzando todos aquí os nosos mellores. A ver, pero non me vas... Eu quero entradilla de Cowboy Bebop, Quero que me poñes unha entradilla que hoxe vai ser como para min solo. Pois sen problema, mira, métoche, aquí vai. 3, 2... Soaron as trompetas, así que Rodicio podes ter a palabra absoluta deste farangullo. Asumo como entradilla persoal, como que me soan as trompetas para que escoitedes a miña importantísima opinión sobre este tema. E a partir de aquí todo a mellorar. Veña. Todo para arriba. Claro, pensaba que era interesante falar un poquinho ao principio sobre por que pensamos que hai que facer un especial para Dune, non? Falou agora Charlie un pouco sobre porque está un poquinho no conxunto da mente colectiva, un pouco do Zeitgeist. Poderíades pensar que vamos facer un especial de Dune por gañar cartos, pero en xeral non gañamos moitos cartos co Baleiro Perfecto. No. Entón tampouco estamos como necesitados de facer un especial de Dune simplemente porque estea de moda. O que sí que é certo é que está moi agora mesmo en boga Dune, e iso é interesante porque precisamente polo que di Charlie, non? Porque a pesar de que por números parecería que é como unha novela central da ciencia ficción, eu penso que se hai 10 anos falásemos un pouco con unha persoa calquera da rúa de Dune, a maior parte da xente non sabería de que falamos. E incluso xente que está un pouco interesada na ciencia ficción, eu creo que non é tampouco a novela que era máis lida, nin moito menos. Probablemente esos números de copias vendidas falan de que tivo un gran éxito nos anos 70 do século XX nos Estados Unidos, e unha grandísima repercusión ali, pero eu, por exemplo, teño a sensación de que na miña época formativa se pensaba, ou se alguén me dicía cales pensades que son as obras de ciencia ficción máis importantes, máis famosas, iríaste máis a un Mundo Feliz, a un Fahrenheit e tal, a un cal é a de Bradbury, a de Crónicas Marcianas. No, Crónicas Marcianas, non a outra de, bueno, Crónicas Marcianas. En xeral este tipo de obras un pouco de distopías máis sociais, non sairía Dune tan habitualmente. E en realidade non sei ata que punto é correcto, porque é como estas cousas de como de famoso era O Señor dos Anéis antes da peli do Señor dos Anéis, e nos resulta a nós creo xeracionalmente difícil de imaginar, porque éramos moi novos cando saíron as pelis do Señor dos Anéis, e entón como que se mesturan coa túa propia infancia e adolescencia. Probablemente para a xeración que ten agora 15 anos pase o mesmo con Dune, non? Penso que a chave é justamente a xeracional, non é tanto que hai 10 anos non se falase ou non se coñecese Dune, como que había un par de xeracións, se callar máis, entre elas a miña, a nosa, que quedaron descolgados dese fenómeno, non? Na miña casa si se coñecía Dune, non que fose un tema de conversa en cada cea, non? Sería todos os fines de ano falábamos de Dune. Unha casa bastante disfuncional.
Non, pero si lembro de cativo, algunha vez que puxeran a película de Lynch e comentalo, sen máis, non? Como algo ben coñecido, como un fenómeno popular na altura. En fin, non teño moitas máis experiencias nese sentido, mas si penso que a xente da xeración dos meus pais, unha máis nova, até dúas máis novas, si a coñecían. A cuestión é que os que viñemos despois, a partir dos 90, pois xa sería unha materia máis para xente moi cafetera, non? Non sei, a min persoalmente debo dicir que non me xeraba ningún interese. Asociaba a unha destas obras da ciencia ficción deses momentos, entre os 80, da era dourada, en fin, dos libros de ciencia ficción eternos, longuísimos, pisapapéis, que ademais se prolongan en sagas eternas, non? De feito foi así, vai, a Dune non é unha excepción, é unha parte dunha norma, dunha tendencia. Entón, iso, pois, como un fenómeno de época, sen moito máis interese para hoxe en día. Agora xa, pois, penso dunha maneira máis matizada que despois podemos debater un pouco máis. Claro. Eu recoñezo que de Dune, non sei, creo que tamén tiña uns 16 ou por aí anos, que sí que coñecín o tema a raíz da portada, porque normalmente estaban os gusanos, non? Os vermes de area na portada, entón era como moi chamativa. E lembro que a Ernest, lembro exactamente. E lembro lelo, pero deixalo, non? Naquele momento, non. Ah, sí? Sí. Vaya lembro poser. que empezara e tal, e non entrara, non sei, igual pues, faltábame carreira de lector ou non sei, non teño recordo de por que non me cuadrara, pero non o seguín, non igual tardaban moitos vermes de area en aparecer ou joder, ou non que se era, tardan de caracho, ou non era, non sei, era que a portada isto parecía, que guapo, non, un verme aí tal, pero non o sei. Tardei moitísimo en caer, eu creo, li en Dune, eu teño 33 para 10 anos ou por aí, despois da universidade. Aí sí que volvo a retomar o tema de lectura fielmente, repasar todos os clásicos, ciencia ficción, bla, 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 e aí sí que cae, non? E aí sí que me parece un gran libro, sen dúbida, non tal. Logo comentaba de eso do Señor dos Anillos, o tema xeracional, perdón. Non sei, hai unha diferencia, eu creo, abismal, que moito se falou, ou polo menos parecíame en foros ou en artículos publicados, non? Como que querían facer como que este Dune iba a ser o novo Señor dos Anéis ou algo así, no cinema, que iba unha xeración inteira de merchandising, de videoxoos, de a xente entrar, tal. E creo que a verdade non o vin por ningún sitio este asunto, non? Creo que quedou a anos luz de calquer tipo de fenómeno fan o de Dune. Na miña percepción, podedes rebatirme se vos tendes primos pequenos que entraran a saco con Dune. Eu penso, creo que era o que te comentaba antes de empezar o episodio. A min non me parece que sexa ese fenómeno fan, efectivamente. Aparte recordo que cando foi o do Señor dos Anéis, de repente empezaron a salir pois mapas da Terra Media e a xente aglomerábase nas librarías para ir comprar todo iso, que iso é unha cousa excepcionalísima. E será mapa da Terra Media ilustrado por Alan Lee, non sei que eran, no fondo, non ten que ver co libro de Tolkien. Ten que ver, pero non ten que ver. Non son engadidos e merchandising, no fondo. Sí, total, non? E aglomerábase ali e quitabancho das mans e todo. Non, e crea unha xeración de frikis sobre un tema, neste caso, o Señor dos Anéis, que a xente, pois que crea unha... E hai sociedades, o sea, eu cheguei a ir á Sociedade de Tolkien Española. Pois non sei. Sí, hai sociedades. Eu de Dune non coñezo, a verdade. De feito, eu non lín a novela, teño que recoñecelo. Sí que é certo que a min a ciencia ficción non me tira igual que a fantasía, O sea, sei, bueno, pola experiencia editorial, quizáis poida haber máis seguidores da ciencia ficción que da fantasía, pero a min non me tira tanto. E eu, por exemplo, sí que recordo que o Señor dos Anéis eu cheguei a él de mala gana porque me puxeran o Hobbit de lectura obligatoria no instituto, cando tiña 16 anos. Sí, moi curiosamente. E despois miña nai compraron o Señor dos Anéis, entón compraron unha edición de Planeta Agostini que valía €1 cada exemplar ou unha cousa así, e teño tamén os dicionarios da Terra Media e todo. Entón era como, bueno, pois agora que mo comprou vou non ter que ler este verán e tal.
pero non foi tampouco unha lectura, curiosamente non fora tampouco unha lectura voluntaria. Si que despois fora moi gostosa, pero non fora voluntaria así de primeiras. Dune non o cheguei a ler e sí que tiñas unha noción de que existía esa novela, pero ata agora coas pelis, a verdade, eu teño que recoñecer que non. Sí, pero esa é a Rodicio, que cousa, non? dicías? Porque, claro, que esa é a cousa, que é como... Eu creo que aínda é difícil vislumbrar se vai ter esa dimensión ou non o fenómeno. Porque aínda estamos coa segunda peli moi recente e, home, se sigues o que poden ser tendencias nas redes ou a cantidade de TikToks e tal, eu teño a sensación de que sí que foi unha película que copou o discurso e a imaxinería polo menos durante estes 2 meses, non? E agora a cousa é, vai ter isto unha suficiente impacto en xeracións que teñen moito tempo libre agora como para meterse a ler os libros a saco e fliparse, pasarse 10 anos pensando nela? Pois é difícil de saber. Eu teño a sensación de que están todos os elementos, tes A ver, como unha novela moi boa que te permite tal, que son moi longas. Os actores da película non só o fan moi ben, senón que son actores extremadamente consagrados e que seguramente sigan estando consagrados durante os seguintes anos, o sea, que é como, de alguma maneira, vai ser como un momento fulcrar na carreira de varios deles. O evidente é Chalamet, pero poderíamos pensar en Zendaya tamén, non? Hai como todos os elementos para que sexa efectivamente como o fenómeno da xeración que ten agora entre 15 e 25 anos, non? Creo eu. sí, pero hase de ver, porque sabes que pasa? Que a ver cantas pelis fan e a ver canto tempo aguanta iso, porque iso chega a un punto en que os tiras. Unha cousa é que fagas despois un revival, non sei se me explico, pero iso chega a un punto que tamén ten que ter telo que pechar, porque Sí, senón no, se pero a cousa vai ser que a triloxía vai ser de Villeneuve. Eu creo que Villeneuve, despois da terceira, vai dicir, bueno, se queres seguir facendo, a IP non é miña, por decirlo así, vos sabredes o que facedes, pero as 3 pelis de Villeneuve son como a triloxía que eu creo que pode ser máis ou menos canónica, non? Un pouco como a triloxía de Star Wars, que, vale, fixeronse 500.000 cousas detrás, pero a triloxía primeira é un pouco como unha cousa cerradiña e que funciona así mesmo. Eu, xa, honestamente, a ver se queda así ao final, porque Claro. despois o diñeiro fai Sí, a que non, ver. eu ia dicir simplemente que penso que os casos non son moi comparables. No. O que acontece é que non sei facer esa comparativa porque non teño datos, non? Mais o suceso do Señor dos Anéis na altura foi unha cousa tan bestial, tan incorporada ao imaxinario colectivo, esta cuestión que seguramente nas xeracións seguintes a miña xa non pasa tanto, non? Pero a película a que alguén recorre cando non ten nada que facer, Nada que ver. cando busca seguridade, estar un tempo Maratón. agradable e tranquilo, é efectivamente a Maratón do Señor dos Anéis, non? O Friends dos frikis. Claro, e tamén a canonicidade de Tolkien e do Señor dos Anéis, incluso antes da película, era moi elevada. Con Herbert non estou tan seguro de que aconteza iso. É un libro que vendera moito e que era moi querido entre amantes da ciencia ficción, digamos, mais que teño a sensación de que nunca foi consagrada no mundo literario como un produto, digamos, válido, non? Ti crees? Non de xénero. Non estou certo, xa vos digo que non coñezo moito e non me atrevo a pronunciarme máis que con base en sensacións e impresións, pero penso que non é comparable, incluso por os momentos en que as obras originais foron escritas, non? Cando Tolkien escribe, está a configurarse a fantasía, ele acaba de darlle unha forma definitiva, está en auxe o modernismo internacional, ele está a participar de alguma maneira de debates de vanguarda, só que, en fin, en vez de ser unha vanguarda formal, unha vanguarda do contido, de como facer unha literatura que temáticamente sexa radicalmente nova, en fin, que hai unhas cousas aí as que Herbert chega con máis retraso. Que non é quen o crea, senón que xa traballa con cimentos doutros. Sí. Sí, en un momento en que o concepto de grandes series de xénero, non? É dicir, pois agora véndense especialmente ben este formato de obras de ciencia ficción
en libros de gran tamaño, digamos, ese fenómeno corresponde cun estado do capitalismo máis avanzado que o que coñece Tolkien. Entón, Herbert é lido como o mellor dunha serie, pero non como unha excepción, penso eu. Non fixo unha cousa que só soubo facer el. Non, foi un tipo que executou moi ben esta idea de gran saga, de grandes novelas centradas no world building, non? Pero non... Eu estou de acordo, que é outra liga. Totalmente. É que casi outro deporte. Non sei, de verdade, entre Herbert e Tolkien eu creo que hai un deporte de diferencia no sentido estricto, non? O que de algún xeito se desaparecese Dune hoxe da faz da terra, eu non creo que acontecese un hecatombe literario. Pola contra, eu creo que se desaparece o Señor dos Anéis sí que me faltaría un capítulo importante dentro do xénero da fantasía ou mesmo da literatura. Pero é unha impresión miña tamén, Isto é pura impresión. É complicado, porque mira, por poñer unha pequena nota. No, porque me parece interesante ese exercicio de ciencia ficción. Sí. É que a cousa de Dune, por exemplo, agora estamos coa tema de Villeneuve, non? Porque parece que un pouco que verdadeiramente conseguiu cristalizar como nun proxecto que parece que, bueno, podemos discutir a magnitude, non? Pero efectivamente é un suceso, non? Sí. Pero é como o terceiro intento de facer como unha obra cinematográfica con Dune. Nos, 60 anos que leva escrita Dune, este foi como o terceiro intento serio de potencia de intentar facer unhas películas. E os anteriores non son min Dune. Quero dicir, Lynch, podemos falaremos un pouco despois da peli de Lynch, que claramente é unha cousa fallida, non? Pero non é é un director que tivo moitísimo percorrido, que claramente é un señor que sabe facer películas. E a outra é o proxecto este tolo, non se sabe dese proxecto tolo de Jodorowsky de facer un Dune. Non sei se viche ese documental. Sí. Que? Sí. Moi interesante, moi tolo. Simplemente traía a colación porque, claro, do proxecto de Jodorowsky de intentar facer Dune sae toda a imaxinería de Alien. Quer dicir, e canta influencia ten Alien na ciencia ficción, sabes? Que podes rastrexar en Dune en realidade a través incluso de cousas tan xenciais, un montón de influencias da ciencia ficción posterior. Xa te digo, a través dunha cousa tan xencial como pode ser isto que estou comentando, do traballo de Geiger preliminar para ese posible Dune de Jodorowsky. Entón, que a mí non me parece tan claro eso de que Dune ten unha presencia menor. Non me parece, Claro, quizás é un tema de que é menos internacional que o Señor dos Anéis e un fenómeno máis estadounidense. Niso estou de acordo. Pode ser. Pero eu creo que en Estados Unidos a influencia de Herbert é brutísima. Brutísima. Estamos tablas, como digo, non che podo dicir nin que sí, nin que non neste espectro, non o sei. Eu era na pura... como se di, na pura comparativa con Tolkien, ¿no? Na fantasía e tal. Que o mellor son comparativas en tanto en cuanto absurdas, ¿no? Pero, sí, probablemente. Pero bueno, que ao final isto é unha charla e estamos aquí, ¿no? No noso mundo e na nosa historia. Pero vaya, eu como se fala tanto, e creo que isto, que ao final ás veces creo que son ideas que se é como de, eu que sei, por exemplo, o do faz un certame de non sei que son los Óscar de non sei que, sabe? Uns premios, por exemplo, e non teñen nada que ver cos Óscar, sabes? É como se chaman estos dos videoxogos, os GOTY. Non, son os Óscar de non ten nada que ver o formato, nin a idea, nin absolutamente nada, non? Entón creo que ás veces este rollo de, no, porque se están creando el nuevo Señor de los Anillos, pero non sei, el nuevo Juego de Tronos, el nuevo... Realmente son comparativas un pouco absurdas que sabemos por onde van os tiros, pero que non se sosteñen en ningún tipo de marco teórico nin marco comparativo serio, non? Alén do que estamos falando aquí, non? Ou intentando aportar un pouco de visión e tal e cual. A min, o que sí me produce algo que falaba, es que falamos de Villeneuve. Gustaríame falar un momento de Villeneuve, porque me parece un tío que está tolo. Está tolo, é que é un director que está tolísimo. Un por apostar pola ciencia ficción, que me parece unha aposta sempre un tanto arriscada, vale? Non, que tú diréis, bueno, Star Wars, ok, de acordo, por suposto, pero quero decir, a miña ciencia ficción facela dun xeito máis ou menos serio e todo isto sempre penso que, cuidado. Pero este señor
está claro que no seu cinema nos últimos 15 anos apostou radicalmente pola ciencia ficción. Eu diría que non, o sea, non nos últimos 15 anos. O sea, Villeneuve é un director prácticamente só de ciencia ficción, se o pensas, prácticamente só. E incluso as obras que non son directamente de ciencia ficción teñen un toque de ciencia ficción que poderíamos comentar. Pero é que Enemy é como a súa grande primeira película, é decir, pura ciencia ficción, vamos. Enemy. Sí, de acordo, pero joder, polo camiño ten Prisioneros ou Sicario que non ten nada que ver, onde ele alcanzase un éxito moi potente. Sicarios me parece a versión máis de ciencia ficción posible desa trama. Bueno, sí, va, de acordo, ok. Pero bueno, o que quero decir, A Chegada, que probablemente son das miñas pelis así máis bonitiñas ou que máis teño eu no top ciencia ficción dos últimos anos, e aposta por dous proxectos, neste caso últimos proxectos que el fai, que me parecen de tolos meterse a nisto, porque ninguén xos pediu, é super arriscado que te salgan ben, e o mellor non saen ben, pero sales ben parado, que me parece dificilísimo tamén, que é a adaptación non, a secuela de Blade Runner, que me parece un proxecto loquísimo meterse aí, que ninguén xo pediu, non tes nada que demostrar, e vas e te metes nese embolado, que me parece unha locura, e sempre o defenderei. Non perde o partido, eu creo que empata con Blade Runner 2049 e non é pouco. Sí? Eu creo que sai gañando. A mí me parece unha peli moi guapa, en realidad. Ten cousas... Eu creo que está moi lonxe do que Blade Runner, pero bueno, ok, de acordo. Sen máis, quero decir que xa me parece un éxito. Se non se chamase Blade Runner, sería unha peli guapísima. O sea, o tema é que estás mentalmente comparando cunha cousa... Pero teño que facelo, quero decir, porque o título é o que é, e a historia que me queres contar é a que é, pero vaya. E logo te metes en Dune, que tamén é un macroproxecto tolísimo, se o paras, que é a adaptación xa fallida, como ti dicías anteriormente, que vas ter un foco en riba brutalísimo de, señor, que vai vostede facer? E creo que volves a ir ben parado, relativamente, vaya, polo menos. Entón creo que un tipo que me parece que de verdad que arrisca moitísimo, e agradezo que arrisque, quero decir, que creo que debería ser así sempre, que a xente que dirás, non arrisca porque hai macroproductoras detrás e ten a hostia de pasta e tal. Eu creo que Denis Villeneuve non... De que? Que estou de acordo, que non me parece para nada acomodaticio. Exactamente, quero decir, que ter unha adaptación de Dune no 2024, 2000 tal, me parece que apostou moi forte por algo. É cousa que lle agradezo dentro da ciencia ficción, porque sí creo que mola. É isto que crea xa de tu título final, non? Eu creo que as películas molan. Poder estar mellor adaptada, o sea, poderá estar mellor, peor, haberá cousas, non haberá, pero eu creo que lle quedaron dúas películas que se deixan ver bastante ben, e creo que ademais a imaxinería que proxecta a nivel visual é tremenda. Pero... Sí, eu quería... retomar varios fíos aí. Primeiro sobre Blade Runner, que tamén un comentario sobre o conxunto da filmografía de Villeneuve, que eu non vi inteira. Pero seguramente Blade Runner sexa a peli del de que máis gostei, e isto tamén porque é a máis imperfecta. Quero dicir, parece unha película que perde o fío en moitas ocasións, que introduce moitas cousas que non chegan a ir a ningures, que... Sí. Hai conversas, escenarios que están aí por recrearse no mundo que está a construir, non? Estétics. Nese sentido, sí, pero non só estétics, preocupacións sinceras polo mundo que construe, non? Como a relación coa inteligencia artificial, esta compañera que ten, tal, quero dicir que me parece, en comparación con outras das súas obras, unha película máis humana, por decirlo de alguma maneira, no sentido de que parece feita por un humano. Porque, en xeral, e aquí é onde vou, estou pensando, isto acabaseme de correr agora, mas penso que é preciso, que a estética das películas de Villeneuve é moi semellante á estética que proxectan as inteligencias artificiais que construen imaxes. Que teñen todas como unha... Vaya faltón, chaval. É como un plastiquete aí. Sí. Sabedes o que vos digo? Sí. É un plastiquete que é visual, mas tamén narrativo. Paréceme... se en tempo se dicía de algunhas obras que parecían feitas nunha fábrica, non? Que eran industriais, eu penso que Villeneuve é un director
da época da inteligencia artificial como instrumento creativo, non? Joder, que cousa guapísima esta. Sí, está se me ocorrendo agora, pero Sí, creo de no, verdade que fai estou sentido. desenvolvendo porque ademais como que se relaciona temáticamente con Dune esto. Sigue. Sí, a ver, a cousa é que Villeneuve entra nunha serie de, o sea, nunha categoría de directores que están pensados e proxectados para que dentro do cine popular, ou da literatura no seu caso, haxa unha especie de fracción artsy, digamos, non? Está, digamos, a forraxe, que comen os porcos, e logo está unha forraxe con caramelos, que tomamos como de maior categoría. Vale, agora estou sendo moi malo, non? Pero penso que fai algo de sentido. Que é un director ao que recorre a industria cinematográfica para crear produtos que teñan unha pátina cultural, non? Entón, o resultado, pois, evidentemente, como Christopher Nolan, moitas cousas que fai gosto máis do que gostaría dunha película dos Vengadores, non? Pero ten ese aquel dese tipo de plástico, de artificialidade, que é propio dos produtos de consumo, en xeral. Entón, bueno, pues pasa moito coas súas obras, que sei, con The Arrival, por exemplo, coas de Dune, que éme fácil deixarme seducir polo que propón visualmente, sobre todo, mais cando a cousa acaba, quedome vacío, como se devorase un alimento imaginario, non? Unha hamburguesa holográfica. Joder. Isto todo con metáforas temáticas do universo Dune. Duro. É que, Sí. me parece un melonazo isto gordísimo, Parece interesantísimo, porque é verdade, sabes? É outro exercicio hipotético que poderíamos facer, non? Que é como sería o Dune feito por Nolan? Como sería o Dune feito polos irmãos estes dos Vengadores, que non me acordo nin como se chaman? Non, vale, pero pensei que tería moita gracia. Os Vingadores dos Coen irmãos estaría guapo, Coen, ¿no? de puta madre. A verdade que estaría guai. Pero sí que é verdade, ¿no? Que te podes imaginar un pouco como sería o Dune de Zack Snyder, sabes? A cámara lenta. Podes imaginalo, sí, podes imaginalo e non sería tan distinto do Dune de Villeneuve. E iso está dicindo algo chungo sobre nós como sociedade, eu creo, ¿no? Que é efectivamente o que di Pablo, ¿no? Como dentro dos pequenos moldes permitidos pola industria hollywoodiense, Villeneuve é o que se pode permitir ter como un señor declamando églogas na peli, ¿no? Pero despois fora deso non é tan distinto do que poderían ser esa mesma película executada por outros directores. E isto me parece que é interesantísimo. Perdón, simplemente para apuntar. Porque de alguma maneira denota que temos un problema de formato. Bueno, temos a industria cinematográfica de grandes millonadas ten un problema de formato que é que desenvolveu unha serie de ferramentas que unha vez moi refinadas eliminan o papel autoral, non? Que é como cando tes que desenvolver en serio efectos digitais que resulten máis ou menos cribles para o público xeral, perdes un montón de capacidade de establecer estéticas novas, establecer mecanismos novos visuais, porque as ferramentas son demasiado refinadas e deixas de ter capacidade de autoral sobre elas, non? É como ti tes unha vaga idea, lánzallas aos 15 tíos ou 15, de 150 tíos que están programando aí os efectos visuais e entón ti xa non tes control sobre iso. E iso o que produce é que haxa un montón de películas que en grande medida son moi semellantes entre elas. E isto é unha cousa da que fala Dune, sabes? O rollo de que a inteligencia artificial destrue a capacidade imaginativa humana, bueno, coa revolución butleriana e tal, que supoño que despois o comentaremos un pouco. Pero sabes que exactamente o que lle pasa á estética de Dune é un dos temas dos que vai Dune, que me parece guapísimo. Perdón, Blade Runner tamén, se o pensas, Sí. E Blade Runner tamén, sí. O sea, son de alguma maneira choros o sea, non choros, a cry for help de Villeneuve, sabes? Está só interesado nestas pelis para ver se o resolve de alguma maneira.
Un segundiño, Carlos, un apunte moi rápido, que Sí. penso que esta contradición nin sequera está limitada a estes dous produtos. É unha contradición da industria cultural global, non só americana, non só cinematográfica, que é que no seu afán por producir beneficio, pero tamén por reducir costes e reducir man de obra, todo o que se poida delegar na maquinaria, pois mellor, acaba reciclando distopías ciberpunk ou non ciberpunk que tratan do mesmo fenómeno que está a acontecer. Non? Entón, temos unha maquinaria que produce o seu propio autodiagnóstico negativo comercializando e impugnando. E unha e outra vez. E desde de Final Fantasy a, eu que todo. sei, a Neuromante ou o que queiras. É un mecanismo realmente perverso de que ademais somos máis ou menos todos conscientes, porque isto que estou comentando dice, en fin, desde hai un século, desde a famosa soga de Lenin, é a mesma cousa, non? Pero bueno, estamos así, nun ciclo de Sí, é que iba a comentar, retroalimentación. no? Iba a comentar justamente o que dis. E tamén, ademais, engadir o exemplo de que o tema autoral, no? De Villeneuve con esta adaptación que eu como que cha venden como peli de autor ou algo así, no, para mí o que di Rodicio podía estar grabado por Nolan ou por outro que igual non cambiaba tanto ou non tal, pero que hai un punto tamén que dicías de como influe o grande público, quero dicir, ou a tendencia da industria e todo isto de que a película estaba obsesionada ou polo menos produtores de que non fose para maiores de 18 anos, non tivera calificación R, todas estas cousas, de que por iso na película en ningún momento se ven unha violencia super explícita ou loquísima, sabes, de tal, non se ve sangre, cando van matar a alguén a cámara dá un xiro, non? Ou todo isto, non? De como pode chegar a condicionar algo tan sinxelo como que poidan entrar un menores de 16, bueno, poden entrar sempre, pero que este recomendada polo PEGI, non? Que non é o PEGI, así que o PEGI dos videoxogos, pero non me sei agora como é no cinema. Da igual. Pero é así. Quero decir, ata que punto, non? Esta obra está condicionada por todo un contexto cultural, bueno, non é cultural sequera, é que é un tema que falábamos, só empresarial, absolutamente. Empresarial, sí, é de maquinaria de industria cultural, literal. Exactamente, entón temos un produto que eu considero podemos, o que dicíamos antes, pode gustar máis, menos, tal, non sei que, pero que non deixa de ser un produto dunha maquinaria infernal traballando para vendernos o novo o que sexa. E que xa non é o novo, é o que sexa, non? Buscando o novo pepinazo cósmico que o que dis ti, dicías antes, non? É que tivo éxito estes 2 meses. Sí, e a ver, e dentro de 2 meses tocará outra cousa. Non vexo, teño curiosidade por ver non se lleves isto ten algún percorrido, tipo... non sei. Teño curiosidade por ver como se relaciona Dune estas adaptacións, se realmente crea algún nicho, se realmente crea a sociedade de non sei que, non? De Frank Herbert en España e tal. Teño as miñas... No, pero joder, a verdade é que non pensara nisto e a verdade é que é perturbador. Que pensaría Frank Herbert de darlle Dune a unha IA para que faga unha película sobre Dune, sabes? Probablemente sería unha cousa que lle resultaría extremadamente perturbadora polo que ten de tráxico, non? Non sei. Como introducir a... bueno, sempre se comenta, non? O rollo este do capitalismo que é capaz de absorber o contradiscurso sen pestañexar, non? Sen xerar especiales contradiccións internas. Sí, o sea, nese sentido a película é un pouco fascinante. O sea, engade unha capa máis de fascinación, eu creo. Total. En fin, vamos centrando en algunha cousiña, que xa estamos centrando, pero digo, algunha cousiña... No, podemos falar un pouco xeral da opinión que temos das pelis. Ahora que as criticamos, en plan, fixemos unha emenda a totalidade, podemos falar un pouco en concreto de que nos parece. Pois mollo meu primeiro, logo queremos un por un. Bueno, Alba está ausente, non lle estamos facendo o baleiro perfecto a Alba. Exactamente, tivo un problema aí con tal, volvo agora. Espero que avise cando volvo para non darlle a palabra que non... Bueno, non sei se Pablo está, porque tamén acaba de... Pablo está, pero vai muteando, creo. Estou, sí. Vale. Nada, vamos por aí. Nada, a min gustaronme, quero decir, o sea, máis algo de calquera crítica que podemos facer aquí fonda ou pensando o pensamento crítico e tal. A min gustaronme, quero decir, eu disfrutei no cinema, probablemente... E non che sabría dicirse máis coa primeira ou coa segunda. Cando vin a segunda pensei que me gustara máis que a primeira, logo volvín rever e dixen, non sei e tal. Recoñezo que como que me gusta cando as vexo. O que falaba antes, que me gustou de Pablo, pero logo non volvo a pensar nelas ao longo da semana, nin
nin sequera cando me acosto, non? Que moitas veces penso, gustoume cando vexo unha película e ese día soño con ela ou sigo pensando na cama antes de algún tipo de reflexión, e con Dune a verdade que non me produciu nada diso, ninguna sensación así que se establecese máis lo dunhas horas despois ou uns minutos despois da sala de cinema. A min, isto é persoal. Eu a Si me verdade parece que teño... Perdón, Carlos. Non, vou ser curtiño, sí que me parece visualmente, sí que me encanta. Encántame o tema de vestuario, de deseño, encántame a representación, por exemplo, dos escudos, non, de protección que levan, que me parece unha auténtica cousa dificilísima de representar. Dificilísima. E me parece un acerto como fixeron. Creo que os actores, xa o dixeches ti, están moi ben, o 90% deles polo menos. A dirección artística de fotografía é tremenda, os gusanos son a hostia. Creo que a parte do deserto, cando os recolectan, non, as naves libélula, me parece unha maravilla. Hai cousas que están realmente ben representadas no sentido estético, non? Creo que, por exemplo, hai unha escena é a primeira escena da segunda película, cando se levan os malos, non? Os soldados fan así como un pequeno voo, moi lixeiro, pareceme brillante, non sei. Hai momentos que me parece brillantes visualmente, pero case todo me parece de sensación presente, vale? Non lle atisbo moito máis. Non acabo de... O personaxe de Paul, neste caso por Timothy, non acabo nunca de entrar con el de actor, vale? Non son un gran fan del. Non digo que o faga mal, para nada, non creo que vaya por aí o tema. Charlie, Bellouco... Non sei, nesta película, hai outros que me gustou, joder. Sí. Pero nesta película non acabo de ver ese mesías, nin ese tipo que vai a facer unha revolución, non, nin ese tipo que vai facer que agora ven toda unha guerra santa, non acabo de... Hai un momento da segunda película que como que se revela ali na cova, non, onde están todos os clans e tal, e non me ten poderío, non digo, este tío non convence a ninguén neste sitio, non sei. Xa digo, ben, porque me produciu no momento unha sensación de estou aquí, e incluso non casi de hipnotismo, non, de mira, que ben e que tal, pero logo foiseme escorrendo entre os dedos e logo non sei, e logo como adaptación, aparte de que me parece dificilísimo, creo que sí cumpre, creo que sí consigue transmitir o necesario, a base, creo que colle personaxes que os cambia a gusto para intentar satisfacer o que hai hoxe, entender, ou, bueno, X cousas. Sí, que non me parece moi difícil. Sí. Que non me parece mal, falo de Zendaya, falo de cousas que digo, bueno, pois eu creo que está ben, non hai tampouco que a xente criticou eses cambios, a mí non me parece que... O de el 1 a 1, non? Eses esquemas dun a un me parecen imposibles, hai códigos diferentes e aí creo que Villeneuve non o fixo mal, se é que Villeneuve e non un IA quen decidiu algunhas cousas desta película. Non entendo branco e negro da segunda peli, este rollo que lle meteron aí non sei que nos quería. E non é branco e negro, é infravermello, unha movida. Infravermello, bueno, non sei que nos... Como gravaron unha cousa rarísima. Non sei que quería contarnos con iso a nivel película, non entendo nada dese tipo de decisión, porque es que así queda como ni puta idea. Sí me pareceu interesante o rollo nazi e todo isto, sí que me parece unha cousa interesante. Non entendo ese personaxe tampouco en sí, o do primo Bueno, pero é un problema que ven do libro, Sí, total, herdado, é unha herdanza aí perigosa, pero que a película tampouco soubo resolver, iso sí que efectivamente, sí, totalmente. Claro, sabes, pude haber a resolución, non a resolveron. Sí. Bueno, herdanza mal herdada, e pouco máis, nese sentido así de entrada, comentade vos e pa diante. Eu vou contar a miña impresión así impresionista, digamos, das pelis en orde inverso, non? Porque, lóxicamente tiño a segunda moito máis recente. E a verdade é que a vin 2 veces, non por convencemento nin nada, senón simplemente porque unha amiga me dixo que quería vela. Cuadrou. Pois veña, vémolo outra vez. E a verdade é que a primeira vez saín bastante entusiasmado do cine. Mais, que acontece? Eu son unha persoa extremadamente impresionável
no cine. É unha cousa de verdade, pasmosa, Así como son un vello amargado xa aos 18, estou vendo calquera produto especialmente popular, masivo, estou rosmando, se o vexo nun cine, compro o que sexa, Entón, a primeira vez que vin a segunda, gostei moito. Tiven unha sensación semellante a que tivera coa segunda parte da última triloxía de Star Wars. Un pouco de que no mesianismo que había en xogo na película, había como Dog Whistle comunista, de alguma maneira, non? Entón había aí un entusiasmo con esa yihad que está ben, que é unha sensación agradable nunha película, non sair como con algún tipo de entusiasmo político, inda que non estexa moi relacionado coa propia película, inda que se o pensas racionalmente non poidas deducir unha mensaxe do que viches, pero en fin, esas sensacións, non? E gostei moito. E xusto por iso, a segunda vez que a vin, decepcionoume bastante porque me perdeu todo. Pasoume isto, que é unha cousa moi fea, e que lle teño criticado a Alba aquí nalgúna discusión no Baleiro, que é que comecei a ser hiperconsciente dos fallos de guión, non? Eu, insisto, xa falamos aquí varias veces, detesto criticar un produto en relación aos seus fallos de guión. Como, non é o importante. Pode ter fallos de guión, e ti aceitárelos, seguir para adiante, porque non tal. Pero por iso mesmo chamou a atención o evidentes que se me fixeron, non? E penso que ten que ver cunha mala planificación global do filme, coa distribución dos contidos longo da película. En fin, isto xa é meterse máis polo miúdo, e se callar podémolo falar despois cando vayamos película por película. Mas por sintetizar, indo agora a primeira película. A primeira non me gustou. Fun tamén cunha persoa e ela saíra bastante entusiasmada, como, jope, a verdade que me gustou un montón, xultoume moi suxestiva. E eu, a impresión que levei é que efectivamente había vibes, había vibracións emitidas pola película, pero todas me resultaban industriais, prefiguradas, ¿no? como executadas cun diapasón, non espontáneas. Entón, é unha película que tematiza elementos relacionados co sagrado, mas tamén coas formas imperiais de soberanía. En fin, hai como unha solemnidade por toda a película. Eu penso que o elemento estético central da primeira, a solemnidade, así como a segunda, pois é a resistencia, estas cousas, o mesianismo. A primeira é unha película en ambientes moi solemnes, e ningún deles me convenceu. É como... parecíame como unha película que estou vendo co croma posto, non? Como se estivese vendo a pantalla verde detrás en todo momento. Estáme dicindo, hai un placeholder de aquí vai solemnidade, aquí toca que te sintas así. Pero non era un sentimento honesto, non era un sentimento espontáneo, senón o recoñecemento de que está aí o trigger que me debe provocar esta sensación. Entón, sí, pois non me convenceu moito, de feito non vou mentir. Ni sequera lembro moi ben, con excepción de algunhas escenas. A ver, o argumento sí, pero non escenas, non sei, pasou un pouco por min como que houve chover. E por iso tamén me extraña que falando así un pouco coa xente estas semanas do tema, esta impresión non é moi compartida, quer dizer, ou a xente lle gustou menos a segunda, ou gostaron igual, pero non sei, igual estou un pouco só nesta preferencia pola segunda, vai. Sí, estás só, polo menos no meu caso. E eu creo que a miña opinión é máis mainstream neste sentido, sí que escoitei versións da miña opinión máis ou menos manifestadas, que é o tema de que eu creo que gustou máis a primeira que a segunda. Ou polo menos a min gustame moito máis a primeira que a segunda. Eu creo que hai varios elementos e algúns en realidade son bastante partillados co que ti estabas agora mesmo expoñendo, pero eu creo que os dirixo máis a cousas en concretas das películas e por eso me molestan máis unha e outra. Eu creo que
en xeral, as razóns pola que me gustan máis a primeira e a segunda é porque a primeira fai moi ben o traballo de suxerir, pero non lle toca executar, porque é unha primeira parte dunha triloxía, e a segunda non lle toca suxerir, toca executar, e faino bastante pior, e iso de maneira xeral. Despois teño un problema gordo coa segunda, que é de ritmo, que eu creo que é exactamente o que estabas dicindo ti, que é que vai deslavazada, avanza a un pouco a tropezos aquí e acolá, ten moita presa por chegar e en particular os últimos 20 minutos de película ten que facer 500 cousas e non lle entran ben. En xeral penso que a segunda ten moitos problemas de ritmo que teñen que ver con un problema inicial de querer facer unha película sobre un montón de eventos, en realidad. Algúnas decisións do que di Charlie de cambiar cousas do libro para precisamente conseguir facer unha segunda película que sexa crible no marco temporal. Para os que coñezan o libro, é extrañísimo pensar que a segunda película acontece inteira durante o embarazo de Jessica. O sea, unha cousa que no libro dura como 7 anos ou máis. Boa aclaración aí, é verdade, se alguén non o sabe, temporalmente a película dura moi pouco e o libro dura anos, vale? A transformación mesiánica dele é moito máis longa e todo iso. Iso é verdade que convén, ao mellor alguén que non leu o libro está vendo o podcast, pois igual sí que saibades que no libro pasan anos, E non é un problema, ou por menos no meu caso, a mí non me parece non é un problema tanto de adaptación, en plan, non se corresponde con o libro, pero sí que é un problema que a historia do libro decide meter en 7 anos porque hai como unha serie de cousas que teñen que ser cribles, que se as metes en 9 meses, pois rompe un pouco a credibilidade no espectador, sabes, como porque ahora toda a xente está tan contenta con este tío, sabes, nun planeta onde non hai telecomunicacións, bueno, en xeral, bueno, non vamos a meternos neso, pero sí que coa segunda teño problemas rítmicos que a mí non me acontecen na primeira, e en cambio recordo que na primeira pasara moito que a crítica xeral era, a xente parecíalle como moi lenta, pareceralle como que non pasaba nada, só estaba presentando personas, e a min foi o que máis me gustou da primeira, que non se metía ningunha presa, que lle importaba un pedo dedicar 15 minutos a unha escena máis ou menos non intrascendente, non, pero de como de presentación de dous personaxes ou dunha conversa entre tal. Permitíase, había como unha especie de vizosidade co tempo de metraxe que me parecía que pegaba moi ben. E a segundo, o sea, e a última noción que me parece problemática da relación entre a primeira e a segunda é que eu penso que en Dune como saga, como world building, hai os dous elementos que comentaba Pablo, non? Por un lado, o rollo da soberanía imperial, a teatralidade das casas nobles, unha cousa case shakespeariana, e polo outro, o mundo do deserto que está baseado nas sensacións, no físico, nun rollo de mística, non? E son como dous mundos que se relacionan e coliden, e no libro está constantemente intentando crear como dous entornos que se relacionan e chocan, non? E a película intenta o facer, pero para min todo o tema fisicalidade fracasa bastante a segunda película. Así como a primeira consigue para min moi ben recrear esa solemnidade das poses, das conversas entre xente moi honorable, casas nobles. A segunda película tería que baixar o barro e vermos a peña sudando e pasando as canutas e fracasa bastante, na miña opinión, xusto niso. Por poñer un antecedente de quizá esa grande película do deserto que pode ser Lawrence de Arabia. Joder, Lawrence de Arabia, ves que a xente lle custa subir os cabalos, sabes? En plan, hai como ese elemento deles ali loitando contra o deserto de verdade. Mentras que en Dune temos que entender que están nun entorno moi difícil, pero nunca o sintes de verdade. Non transmite ese elemento físico. Todo está como o que di Pablo, non? A través dun croma onde sabes que o están pasando mal e fai moito calor nese sitio, pero non cho transmite, sabes? Non te dá ese flow. E ese é o problema gordo que teño coa segunda, que non consigue como evocar o que lle correspondería, non, a esa segunda parte, que é este elemento de loita, este elemento de mundo físico que xa non é o das grandes casas, senón o da loita armada chunga, sabes? E por eso a mí non me formula ben a segunda. Bueno, decir ao público, ao noso querido público, que Alba non pode continuar hoxe, despedímola agora, pero nos comunicou aquí unha serie de mensaxes que logo leo sobre o que lle pareceu a ela as dúas películas. Antes disto, quería comentarvos unha cousa de que sabedes o problema, eu creo que ás veces con Dune e das películas en xeral, que hai tantas cousas guapas en Dune no libro que
é imposible, evidentemente, abarcalas nunha película, da igual, en calquera produto visual. Pero creo que claro, creo que hai ideas en Dune, e logo analizaremos algunha delas, probablemente non, como a propia iba a decir esencia. A especia, que xa por sí é a hostia, como idea, non? Pero tamén, por exemplo, a min, a Orde das Bene Gesserit me parece tamén un ideón, sabes? O personaxe, por exemplo, do varón, que creo que sí que na película está moi ben representado, mola moitísimo as súas aparicións e tal, pero tampouco chegamos a entender moito deles, non? Creo que os fremen o que dicías ti, non, sabemos, non, es que viven en el desierto e, bueno, vale, son moi dura, pero tampouco ves esa dureza, non, que diste. Entón creo que ese é un dos maiores problemas, non, da imposibilidade de afondar en cousas que están realmente ben. Quero dicir que realmente Herbert sí fixo ben o seu traballo, non podrá fallar noutros, pero realmente esas ideas que configuran a obra de Dune e que molan moitísimo, é moi difícil poder presentalas o mellor tal como gustaría, tal como se debería nun produto visual. É unha mágoa, quero dicir, porque ademais eu creo que preguntaba a xente que non tiña nin idea dos libros, nin tiña idea de Dune, de que pensaba, non? E a maioría, sí, gustoulle, sabes, pero tampouco sacan nada en claro, non sei se me explico. É como moitas ideas, pum, dun lado para outro, non acaban de entender, por exemplo, unha amiga, as Bene Gesserit, non entendían moi ben se tiñan poderes ou non, sabes, rollo de, sí teñen, sabes, en plan de, sí. Joder, pero literalmente teñen superpoderes de... Pero claro, non sabía, pero era tecnoloxía avanzada, por que teñen ADN xenético, por que teñen fillos... É verdade, que é difícil, eu creo, a veces entender o que está pasando. Incluso creo que na propia primeira película é extraño entender o tema imperial, quero decir, o sea, como están ordenados estos? E as outras familias que fan? Por que Arrakis? Por que... Non sei se me explico, o sea, creo que ás veces pode perderse entre tanto nome, tanta presentación así casi, porque a película casi, bueno, non, a película case non, empeza en media res, non? É difícil entender o plan do emperador, creo, eu polo menos na película. Isto é un pouco que eu lle podo achacar, non? Non sei. Pero que... E non se casa con ningunha, porque eu entendo que podemos parecer aquí os míticos gafapasters, en plan, é que os libros claramente mejor, pero... Non. E non, o sea, quer dicir, para min o problema non é que o libro sexa mellor que o é, pero o libro pode permitirse por formato e por, pues bueno, porque a forma literaria ten unha serie de capacidades que a forma cinematográfica non ten, a cinematográfica ten outras, non? Pero hai unha serie de cosas que o libro fai que a película non pode facer, pero é que a película non se casa con ningunha. Sabes, non escolle un dos temas e di, vale, como isto é xigantesco, non podemos representar o todo, vamos a facer que a película vaya sobre todo sobre isto. Non, fai como unha especie de mejunje de todo, na que todo queda un pouco morniño e máis ou menos salen todos os temas, pero sobre ningún se reflexiona profundamente, sobre ningún hai como unha lectura interesante no que a película innove en algún sentido. Non, por exemplo, fai como a versión máis frouxa posible de todos. De innovación, quería botarlle agora falamos, xa che deixo tamén a Pablo, o tema do orientalismo e de todo isto. Podemos facer unha película do deserto doutro puto planeta, vale, doutro planeta, e non poñerlle a musiquita árabe, el grito este árabe de muller, porque hai un meme, vos seguro que o vistes algunha vez por internet, que este de representación de calquera dun americano chegando a un país árabe, sabes, aparece welcome, tal, e vanlle poñendo como un camello, imaxe dun camello, imaxe dunha muller tapada así, só mirando, o sea, só que se lleven os ollos, un comentario, musiquita, non? Como nos videoxogos, que tamén había esa broma, non? De entrando nun bosque, música celta, entrando no deserto, música árabe. Joder, tío, podemos... Por que desaproveitaron toda a oportunidade aquí, non? De vendernos esa moto de, pues podían, non que sei, ter outra música, non sei, se me ocurren mil cousas, pero non. O peor deses é, polo menos para mí, todos os flash forwards que hai na primeira película de Zendaya, que parecen como de anuncio de colonias. Sí, tío. Zendaya mirándote así medio de lado, non? Toda esta movida. Zendaya baixando polo deserto, ultravioleta de Paco Rabanne, sabes? Pero sempre me quedou un pouco de pena que non se intentase
revisitar esa idea do orientalismo en Dune, non? De que non é o deserto, non son árabes, non? Sabes, non son nin sequera musulmáns, non vai deso, non ten nada que ver con iso, non? E creo que a película aí sí que tamén... Bueno. Aí hai cousas. Sí, Claro, hai bueno. Claro que hai, quero decir, claro que hai, pero pasaron 40 anos dende. Fai unha adaptación tira a outros lados, eu creo que será, non sei, a mí é o que me gustaría ver algo máis, quero decir que onde creo Atrevemento, sí. Sí, exactamente. O sea, se queres ser musulmán, vete a saco con iso. Collo e vai con iso. Sabes a que me refiro, non? De Sí, queres que isto sí. sexa musulmán árabe, vamos con iso. Veña, vamos xogar a Pero sí, fácil. é que é o que dicimos, pásalle coas temáticas da película. A peli non vai moito sobre a resistencia armada, a peli non vai moito sobre da guerrilla, o conflicto edípico, a peli non vai un pouco sobre todas esas cousas, pero a medias, vai a medio gas sempre coas tramas. Sempre está Pablo, comenta intentando ti aí, apagar un sí. lume que ten que estar apagando noutro sitio. Entón, Exactamente. Sí, que penso que isto que di Rodicio do ir ao medio gas, de non comprometerse, que é ao final un resultado do propio momento que vive a industria cultural no seu conxunto, é o que provoca problemas políticos que terían sido evitables con certa facilidade. Porque, efectivamente, eu non lín a novela, vale? Só lín crítica alrededor da novela, sobre todo de estilo postcolonial e así, non? E penso que sí que hai un subtexto forte sobre a resistencia das comunidades musulmanas contra o imperialismo a través da propia religión, é dicir, a jihad, unha palabra que sabemos que foi censurada na película e que nos libros aparece varias veces. Entón, insisto que eu non lín o libro, tal vez o Rodicio despois poida complementar un pouco que elementos orientalizantes hai aí. Pero penso que se o libro podía ser capaz de evitar esa representación condescendente do mundo árabe, era precisamente porque o retrataba como un suxeito político pleno e digno. E recoñecías, efectivamente, unha representación cultural, mas tamén unha legitimidade de loita e de resistencia armada. O problema é que, por un lado, tentas evitar que se produza ese recoñecemento, que a xente poida ligalo con todo o imaginario post-Bush da loita contra o terrorismo, é dicir, desmusulmanizas a parte de loita armada, mas, porén, non podes evitar poñer toda a imaxinería típica da música que dicía o Carlos Pereiro e tal, porque senón a xente non se orienta. Lo pillas, se orienta. Claro, necesitan ese tipo de indicadores para... vale, agora estou me sentindo no clima en que me debo sentir, non? Si, estou na casa, estou en territorio coñecido. Entón, o que temos pareceme moi pobre en moitos sentidos, e sobre todo como moi pouco elocuente, digamos, non di nada. Esas comunidades non significan nada, son unha referencia vacía a unha esfera cultural que nin se explica por qué, nin leva a maiores desenvolvementos. Cando, a ver, quero dicir, o paralelo especia-petróleo é tan evidente que nin a alegoría pode ser considerada, non? Sí. Literalmente é para poñerlle as máquinas, as naves, sí. Claro. Había un artigo, estiveno buscando estes días, fora moi comentado en redes, o que pasa é que non o conseguín encontrar, así que o puxeran guardados, pero non. Mas era algo así como Dune e o final da interpretación ou o final do sentido, non? Sí, o link tamén, sí. Viña a dicir algo así, xa non lembro ben de todo, non? Mas como que os produtos de Hollywood, non só de Hollywood, tamén de Editorial Galaxia, quero dicir, non só pasa nesa gran industria, nin só nos Estados Unidos, necesitan que haxa unha lección moral, que haxa unha lección fácil de extraer, un significado, porque a xente séntese moi frustrada se non saca unha lección, mas ao mesmo tempo esa lección ten que evitar moitos posibles
desencadeantes políticos, non ferir, non alertar a ultradereita, a dereita e a socialdemocracia en apuras, e, por tanto, a gama de significados é moi reducida, non? Extremo, sí. Entón, claro, o que obtemos é unha cousa semánticamente pobre, moi orientalizante, e moi reducida con respecto ao original, entendo. Con todo, creo que podría ser moitísimo peor. Moitísimo peor. Sí, vamos, É dicir, clarísimo, sí. todo Agrí. o suxeito revolucionario musulmán, digamos, é retratado con dignidade, con loitas internas en relación precisamente ao mesianismo, se hai que rexeitalo, se hai que procurar outras formas, como comunidades extremadamente eficientes no uso de tecnoloxía, de supervivencia, comunidades extremadamente horizontais con un enorme respecto pola muller que é igual de combatente que o resto. Entón penso que dentro do que hai non é o peor. Ora ben, tampouco son eu, creo, a persoa indicada por cuestións evidentes para determinar se esa representación é legítima ou non. Mas, en fin, que dentro do que cabe, mal, pero non o peor que podría ter sido. Non quero imaginar, de novo, como tería saído isto se fose unha película de Nolan. Xa, Peligroso. Hai un tema moi interesante sobre o que di Dune desta problemática, porque esta é unha problemática o da fin de sentido, non? Un pouco este tema de ao mesmo tempo tes un problema sobre posicionarte e sobre non posicionarte, non? Como que te colocan nunha posición imposible. Porque é un problema que percibimos nós, pero perciben tamén a xente ultra reaccionaria, non? Este meme ou este como comentario en entornos incel de que agora non se poden facer películas, se encaixan 5 negros, 3 chineses e tal. É que se agora fixesen a Caperucita roja sería feminista. Caperucita negra, sí. Claro, terías que poñer un mensaje ecoloxista porque senón non poderías facer. Quer dicir, enunciano da peor maneira posible, evidentemente, pero poñen un pouco o dedo sobre unha cousa que percibimos todos, que hai un extremo inmobilismo nas mensaxes autoriais porque hai moitísimo medo a posicionarse ou a que se poidan extraer con notacións políticas do que sexa de calquera produto cultural que pretenda ser industrial. Entón, claro, te colocan nunha posición imposible na que non podes nin dicir nin non dicir. É unha cousa. É que nesta peli, ademais... Perdón, sí, sigues. No, simplemente por comentar que algúns dos cambios que a mí máis me molestan dos que se fan na película respecto ao libro van precisamente neste sentido, que é facer como máis confuso e máis aínda iba a decir barruzo, pero non sei como, sabes, como enfangado algúns dos debates que no libro se perciben como confusos e que non chegas a unha conclusión clara, pero no libro están, na película están aínda máis apuntados, son aínda máis confusos. Por exemplo, unha cousa que non está no libro e aparece para min por whatever reasons, en ningún sentido temático, este conflicto xeracional nos Fremen, este rollo de os Fremen jóvenes son revolucionarios e os Fremen vellos son religiosos. Eso non pasa no libro. E non ten moito sentido porque ademais a súa cultura non... O sea, é unha dinámica xeracional que non ten sentido na súa cultura porque religión e revolución están íntimamente ligados, sabes? E como, que sentido ten esta idea? Non queda moi claro. O sea, o problema de se aceptan ou non a Paul como mesías e tal é un tema que intentan catalizar na película a través dun rollo xeracional cando no libro é un tema simplemente de que Paul ten que gañar, sabes? Ten que conseguir victorias bélicas, ten que facer como milagres, por decirlo así, o sea, ten que se convertir no Mesías, non é unha cuestión de non sei, non é unha cuestión de se me caen ben os americanos ou non me caen ben os americanos, non sei. Mas non entendo, Rodicio, porque tal e como eu interpretei toda a situación na película, o que se di é que a diferenza entre mesianismo sí ou mesianismo non ten que ver coa procedencia do norte ou do sur. As comunidades... Claro, pero eso
non é así. O sea, non é así en realidade. O sea, no libro, vaya, non en realidade. No libro a problemática norte-sur é un tema de xente que está máis ou menos protexida ou está máis ou menos ligada á guerra, pero non á revolución. Todos teñen a mesma final, o sea, todos persiguen o mesmo, máis ou menos están todos coordinados, sabes? Pero non, o sea, é unha nova dinámica que inventa a película para eu creo na miña opinión aquí, para darlle un maior protagonismo a Chani, efectivamente. Efectivamente. Como darlle como unha especie de subtexto ao seu personaxe, non? Que signifique algo para Paul político, que no libro, pois non, significa outras cousas para Paul. Ese é un problema, de feito, penso eu, que penso que o engrandecemento narrativo de Chani é un erro porque impide constatar a crueldade de Paul, é dicir, o monstro en que se converte. Efectivamente. ¿no? Exacto. Efectivamente. Creo que facela unha personaxe máis forte e máis relevante acaba redundando en facer máis humano a quen realmente é o malo da película, que é Paul. É que isto é un melonazo tamén. Ves, quen sobes, claro, que quen sobes a película non teño moi claro que acaba pensando que Paul é tan malo. A mí me perturba bastante. Lido o libro é unha cousa que me perturba bastante, que alguén pode sair de ver a segunda peli e dir, guau, que guapo, Paul puto amo, e ti en plan, que dices? É como se alguén que acaba de ver Attack on Titan e di, joder, Eren Yeager, que buen tío, sabes? En plan, no. O mesmo comentaba hoxe, mira, podemos fialo con un comentario que xa lle fixen a Pablo Pesado, que puxo un chío ou tal sobre Rorschach todo isto en Watchmen, non? Xente que ve algúns personaxes como que son auténtica mierda e acabamos por bueno, algunha xente acaba por velos grande, pero nun acto casi por culpa do autor, casi inconsciente de facelos sen querer grandes, non? Ou facelos chamativos para a xente. Non sei, Pablo, podes expandir aí? É que, sí, hai un duplo paradoxo aí, non? Eu no tuit referíame á representación do fascismo que en xeral, sobre todo tanto na produción de gran consumo, pero tamén na produción máis de nicho, de ciencia ficción para, en fin, públicos especialistas, digamos, non? Hai unha tendencia a facer parodias do fascismo presentando personaxes hiper militarizadas que o que acaban por facer é producir unha versión carismática diso que parodian, non? Isto viña a conta de Warhammer 40.000, pero pasa con Rorschach, pasa coa Irmandade do Aceiro en Fallout, que por certo vin a serie hai pouco, e tamén non era mala facerlle un baleiro a Fallout, que podemos falarlo. Darío vuelve, Darío. Sí, son todo ficcións que presentan personaxes ou grupos fascistas efectivamente dunha maneira pexorativa, mas dotándoos dunhas armaduras tan hipermodernas, facendo unhas accións tan extremadamente épicas que ao final a mensaxe supostamente antifascista é o que se dilúe, non? Entón moitas veces desde os públicos de esquerda destes produtos dicen que esta xente non está a entender o que se quería dicir. Non, esta xente está a entender perfectamente. Igual que non entendemos somos nós. Porque a cuestión non é só o que Alan Moore di que Rorschach debe significar. A cuestión é que Alan Moore estaba... ese personaxe, Claro, estaba a escrever Watchmen e por un lado Rorschach é asqueroso, unha persoa que canónicamente non se daba. pero ao mesmo tempo é un heroe que morre pola causa da verdade. E por qué? Porque Moore, por moito que sexa un antifascista, un anarquista, cando estaba escribindo, estaba dicindo hostia, es que está guapísimo este personaxe, tío. E non puido evitar darlle un finalón e facelo un monstro, en realidad. Un monstro querido pola xente, que é así. Claro, sí, e que o caso contrario, o sea, a autoconsciencia, a demasiada autoconsciencia sobre intentar modular os personaxes unha vez os creas, dá lugar a monstruos. Eu penso, por exemplo, nos peores episodios de Rick e Morty son os que intentan decirnos que Rick en realidade é mal tío e hai que pensar nel como un mal tío e que vai ao psicólogo, sabes? Como, no, tío, o sea, asume que creaches un monstruo e xoga con el, tío. Claro, é que isto, un caso en que iso que dis, si se fixo moi ben, penso, é a versión de Watchmen da HBO, non? Na medida en que, en vez de intentar mostrar un Rorschach máis claramente malo ou ao revés, humanizalo ou redimilo,
o que fai é presentar simplemente os seus seguidores, a xente que herdou o seu legado, que son unha Exactamente, panda é importante, de o incels seu legado. colgados, desagradables, antifeministas, en fin, creo que iso funciona moi ben. En vez de Sí. centrarte na personaxe que creaches, o mal está feito, mostrar que sai de aí. De todos os modos, non me quería centrar nisto da representación do fascismo, inda que é do que vai Dune, ao final, non? Da construcción dun imperio absoluto. Senón nun paradoxo que ten a ver, e perdón polo monotema, precisamente co carácter industrial da produción cultural contemporánea, que é que, aínda que Villeneuve ou a persoa que lle tocase facer a película nun universo alternativo quixese, efectivamente, mostrar a conversión fascista desta personaxe, ten que deixar un espazo para que polo menos unha parte do público saia imaginándose ser o heroe. Porque é necesario para que o produto funcione para que consuman a terceira. Entón, facer un equilibrio de construir un heroe carismático e criticar a construción de liderados carismáticos sai mal, e só pode sair mal. É unha contradición sistémica que non podes lle vais a ir evitar. mal, que lle vais a ir un Daenerys na terceira película, que moita xente vai dicir, pero por que ahora? Sí, porque ahora es malo. Estou convencido de que moita xente cando ves a terceira, cando chegue, que non sei que rango de tempo habrán grabado os libros, pero vai pasar iso. Eu casi convencido estou de que a xente dirá, pero este señor non era bo, ou non era, sabes, este rollo de, no, é que ahora moi rápido transformaron nun monstro e non había sinais. Pero señor, que bueno. A ver, en defensa de Villeneuve, sí. Eu penso que hai un problema aquí de forma, que un dos elementos a través dos que Frank Herbert construe esta idea do heroe con ibris, non? Do monstro que é consciente de que vai do heroe que é consciente de que vai acabar sendo un monstro, é a través dun superpoder que é o de ver o futuro, que resulta extremadamente complicado de representar cinematográficamente, o sea, de maneira visual. E eu penso que hai un momento en que a película o fai moi ben, que é a escena na primeira peli da tenda de campaña, cando están metidos Paul e a súa mai na tenda de campaña e Paul ten como as primeiras visións e colle moitísimo medo e o ves alteradísimo e acojonadísimo. Pero non hai ningunha escena parecida a esa na segunda peli. Ten como así como retazos e tal. E é claro, e é un tema que me parece moi interesante, primeiro porque me parece efectivamente unha cousa ata certo punto irresoluble, ou polo menos a mí non se me ocurra maneira de tal, porque a diferencia, por exemplo, a diferencia do que pasa en Attack on Titan, onde o personaxe en canto adquire este poder, o personaxe, o narrador ten que distanciarse del, porque literalmente senón contaríache todo o que vai pasar e todo o que pasou, sabes? Entón o narrador ten que sair del para tal. Pero en Dune, para solucionar este problema, o que fai Herbert é darlle unha especie de poder de Cassandra, un poder de ver o futuro, pero parcial. É como se fosen literalmente de maneira temática baixadas e subidas do deserto, onde cando estás na parte de arriba da duna podes ver ao redor, pero cando estás na parte de abaixo non sabes en realidade como están cambiando as túas accións no futuro. E unha cousa moi fermosa e moi literaria, pero que eu penso que non se traduce ben de ninguna maneira a muy diálogo. Difícil. Sabes, a Muy diálogo é moi difícil de facer. Entón, claro, perdón, sí, que entronca cun dos problemas formais fundamentais da película, que é a mala concentración do argumento na duración do filme. Sí. Porque eu sinto que a primeira hora e media, os primeiros 3 terzos, digamos, gostei moito deles, tamén polo que teñen de costumista, é certo, como dicía Rodicio, que a dureza do deserto non queda reflectida, non se sente un lugar especialmente duro, non? A xente está excesivamente limpa, digamos. É guapísima sempre. Mas, precisamente, o bo que ten esa parte, de tomalo con moita máis calma, como dis que acontecía na primeira, na segunda evapórase. E o prezo a pagar por esa morosidade é meter un montón de elementos desencadeantes moi rápido. E un deses elementos é o fundamental, que é o momento en que se produce a transformación do heroe. El sabe que se vai ao sur, vai debir un monstro, e aínda así vese compelido a ir sen poder evitalo. E
pareceu un momento particularmente fraco porque de repente chega ao sur, non se mostra nin sequera un plano xeral para ver como é ese enclave, non, hai unha porta. Entra pola porta, bebe a pócema, puf, para baixo. E xa está, a unha velocidade super rápida. E chamame moito a atención que ese momento que precisamente é o que debía estenderse, mostrar as contradicións dunha persoa que sabe que a partir dese punto vai ser outro animal, digamos. Pois non ten máis expansión. Bueno, dame pena, porque creo que para unha persoa que non teña ese costume máis fino de procurar mensaxes políticas e preguntarse a si mesmo o que estou a ver está ben, é moi fácil que pase desapercibido o cambio e que se acepte todo o que ven despois como bon e natural. Claro, bueno, como non vai deixar a Chanis, polo ben maior, se son estes tipos son malísimos, que están todos afeitados, parecen skinheads, non? Iso é unha pena, porque creo que é un momento moi ben construído, construído no original, como idea, como concepto, non? Non é Edipo ou outros heróis da traxedia clásica que se ven compelidos a vivir o destino que queren evitar porque creen que o poden evitar. Claro. Non, Paul é consciente de que só pode evitar se renuncia completamente, que non vai haber unha maneira de, non, acepto o poder, pero vou ser un emperador bo porque me vou portar ben. Non, el sabe que o poder vai implicar o fascismo, digamos, e aínda así acepta ese compromiso. E iso é certo que é fácil perdelo. É fácil non velo e quedar coa figura carismática. Sí, porque dentro do que podría... Claro, evidentemente, cando se pensa hai unha figura mesiánica, non? Como que os ecos que imagina o consumidor, o sea, a persoa ordinaria pensa sempre que en ecos crísticos, non? Como en un rollo de autosacrificio polo ben común. Pero claro, hai moitas outras figuras mesiánicas de mitoloxía clásica ou non mesiánicas no sentido de mesías, pero sí como de protagonista heroico que ten que desenvolver, ten que traernos unha cousa nova, non? En ese sentido estou de acordo que non é unha figura edípica, a min pero tampouco unha figura crística, porque hai unha especie de sacrificio moi que non é autosacrificio, non, en Paul, é unha mestura da súa ambición, do seu egoísmo, dunha relación moi problemática coa súa mai, que é unha cosa que na segunda película tamén está moi amornecida respecto do libro, por exemplo. O personaxe de Jessica debería ter moito máis protagonismo, na miña opinión, porque fai máis cousas das que fai na película, pero bueno. E en realidade, no libro, a min o personaxe de Paul, se eu teño que conectar cunha figura clásica da mitoloxía, sería Antígona, non? Porque ten como noción de que hai como dúas normas nel que se contradicen, non? E ten que escoller. Non é me sacrifico eu para conseguir unha especie de armonía, non. É ou a lei da cidade ou a lei do submundo. É ou a lei dos Fremen ou a lei das grandes casas. Non hai punto intermedio. Tes que escoller. É unha figura moito máis interesante nese sentido, porque é o que diste, ten consciencia das consecuencias do que decide. E non vai a salvar a ninguén, simplemente, pois, hai dous camiños, por un morre unha xente, polo outro morre outra xente. Punto, escolle. E non se ve na peli. O sea, polo menos eu non o vexo na peli. Máis cousiñas, entón, por ir pensando, non? Oteando horizontes. Antes falábamos, por poñer simplemente, o de falar da especia, non? Que falábamos o símil co petróleo, é evidente, da explotación, non é como di el, non sei se é símil sequera porque está tan claro que non hai ni metáfora nesta, non? Pero a min a especia, como Frank Herbert conseguiu darlle ese punto de ciencia ficción absoluto que mestura moitas cousas nun só elemento, mestura viaxe espacial, mestura personaxes que a toman para... É que claro, hai xente que pensaba, é que creo que non está ben explicado, non sei se no peli sae, pero o tema da especia recóllese para non é que vaya aos motores das naves ou de aí se faga como un líquido ou algo así, non, é que é unha fumada que é preciosa, que hai algunha xente que
si toma esa sustancia e con iso permítelle facer os cálculos para conseguir onde teñen que ir e onde teñen que poñer as coordenadas e tal, que me parece brutal, o sea, brutal. Eu de verdade que digo sempre os pés de neste sentido de Frank Herbert, porque me parece unha cousa tan chula de como viaxan polo hiperespacio. No, bueno, pois con esta movida, que me parece super original. É literalmente unha nave normal que temos agora mesmo, pero hai un tipo que é capaz de facer os cálculos para meterse nun burato de gusano e sair xusto polo sitio correcto. É unha idea guapísima. É guapísimo, quero dicir, é brutal. É brutal, simplemente. O da especia sempre o diría que é algo genial, que se utilice tamén como droga no país. O sea, non dixe de ser droga na nave espacial, pero dicir tamén que no seu país onde se extrae, bueno, no seu mundo, se teña dese componente místico, non? Bla, bla, bla. E me parece un elemento que, joder, cando digo de verdade que me parece original, que me parece de como aló de símiles, no? Aló de metáforas coa explotación dun produto que só hai nun sitio, non? Que está claro o colonialismo e todo isto. Me parece brillante como conseguiu vestir na súa obra, darlle ese punto de ciencia ficción perfecto, non? De decir, tómalo, sabes? Que a mí non se me ocurriría en 100 anos, quero decir, ou polo menos non me vexo coa capacidade inventiva para coller un elemento tan básico como é un petróleo ou a gasolina ou o que queiras, ou o ouro dun país, e darlle esa visión tan bestia e tan ciencia ficción, que eu creo que a mí polo menos das cousas que máis me gusta de ciencia ficción son este tipo de cuestións, non? De cando ves unha genialidade deste estilo, non? De conseguir algo, crear algo da nada, non é que teña que ter sentido, senón que é super original, super ben feito, dá consistencia á obra, porque ao fin e ao cabo, quero dicir, neste sentido, a especia no mundo que crea Dune encaixa á perfección, non? É perfecta. Como consigue unir diferentes cousas, e aí sempre os pés de Frank, porque é loquísimo. Sobre todo, punto, é loquísimo. En plan, o asunto... Sí que é verdade, O sea, dentro de... Quizá iso que ten de fascinante Dune é precisamente como tipo fai malabares, como con 15 ideas moi complicadas ao mesmo tempo e todo o tempo saille ben. O sea, como consigue que todo sea circular, consigue que todos os temas toquen con todos os temas. E iso é unha cosa que, cando estás lendo Dune, eso é o que é fascinante, non? Que todo está máis ou menos conectado cunha serie de 3 ideas complexas, pero de cerna, que ten o libro, que son pues, a idea das armas biolóxicas, a idea da revolución mesiánica e a idea da ecoloxía como cousa veritizable, non? E consigue facer cousas todo o tempo alrededor deso. E a especia é un dos elementos esenciais porque conecta varias destas ideas ao mesmo tempo, non? Pero, joder, claro, se faz como unha especie de enxeñería inversa de intentar entender como se lle ocurriu a Herbert esta idea, a mí me parece moi guai, o sea, ou polo menos a mí é unha cosa que me gusta de facer nos libros, en plan, como chegaría esta idea, como se lle ocurriu esta idea? Claro, exacto. Que eu creo que o que hai de fondo é, vale, a premisa é un escenario hipotético futuro onde a xente renunciou ás máquinas e todas as armas son armas biolóxicas, non? Son armas humanas, feitas con seres humanos, literalmente, non? Claro, cal sería o problema desto? Que ten que haber algún produto explotable que permita que os seres humanos se convirtan en armas biolóxicas e o sitio onde eso estea, pues vai producir o mesmo efecto que o petróleo, sabes? Non podemos escapar da dinámica extractiva, ni sequera nese escenario hipotético onde renunciamos ás máquinas. Ni sequera atopar a solución, despois de tantos miles de anos, de atopar unha solución a esos problemas de este un produto limitado, non conseguimos atopar outro e seguimos explotando o terreo, o sea, é dicir, está todo aí, é un círculo super vicioso o que nos presenta Frank Herbert na súa obra, é tan vicioso. E unha visión super pesimista nese sentido. Super pesimista, quero dicir. Claro, o sea, Dune é super pesimista, quero dicir, a xente que non leu os seguintes libros, pero xa vos digo que, quero dicir, por facer spoilers e que estamos aquí, quero dicir, non sei, como se di, os sucesores de Paul, quero dicir, chegaremos a un punto en que un sexe unha especie de gusano fusionado, o sea, é un humano fusionado con un gusano que é unha idea loquísima tamén. Loquísima. Que eu creo que xa dun, igual aí xa se patina toda a obra, xa estamos nun punto de non retorno, non? Pero que isto, que non sei se nas películas se verá, non sei se chegaremos ata aí, pero que saibades que hai un punto da obra onde hai como el gran ser definitivo, non sei que como é un humano fusionado cos propios gusanos de area de Arrakis,
creando un ser único que ten un poder casi infinito, unha locura. Pero unha locura, podedes verlo por aí, representacións de artistas, non? Encántame que este spoiler estea a hora e media de programa, sabes? Sí, bueno, porque así xa moita xente xa non o capta. Sí, perfecto. Pero é impresionante, quero dicir que Frank Herbert nese sentido chega xa digo, a puntos de non retorno porque, por certo, esta idea que soa rarísima do Usano ten sentido, quero dicir que se chega ata ese punto na obra inteira, o sea, sí, ten unha explicación ecolóxica. Exacto, exacto. Entón gustaríame ver na película se chegamos ata ese punto, pero quero dicir, o máis difícil, o que dicías, tío, que unha das cousas que máis sorprende de Herbert é como conseguiu traballar algo que de verdad que é complexa. Hai momentos das novelas e da obra que do world building que el fai que é super complexo unir tantas cousas, ou unir poucas cousas, pero que no fondo ten unha complexidade pois realmente bestial, e iso para min a tope. Sí, que é verdade que o libro, claro, peca deso algunhas veces, te obrigase a sí mesmo a parar en certo momento e a facerche unha exposición de 10 páxinas de vale, vou explicar esta movida, porque senón non o vas a entender. Totalmente, ¿no? Que un exercicio ás veces eu creo de literatura bestial, inclusive, non? De decir, bueno, teño que como escritor, non? De decir, bueno, vou explicar a mierda que teño. Sí, fai como pequenas, o sea, o xénero en xeral é como de ciencia ficción épica, o sea, bebendo das fontes da fantasía épica no literario, pero ten como pequenas incursións nun hard sci-fi hard de 10 minutos de explicarte como funciona un chirimbolo, porque senón non entendes nada, sabes? É que máis incluso é que parece que incluso de romper a cuarta parede. Quero dicir, ás veces, parece que che teño que explicar, o sea, non é só unha reflexión de ciencia ficción dura, senón que, porque non sei explicar, que teño que explicarcho, sabes, a ti, a lector, a ti, porque isto non ten outro sentido na obra, teño que explicarcho porque senón é imposible que te enteres o que quero contar logo en base a acción, aventura ou o Space Odyssey, ¿no? Sí. E que dito así como estamos dicindo agora mesmo, parece como pouco elegante, sabes, parece como unha especie de inserto raro. No, pero mentras estás lendo o libro non resulta molesto porque verdadeiramente estás no punto de en plan, que está pasando? Por favor, que alguén mo explique. Agradece, parece un oasis. É un oasis. Sí, é un oasis nese momento de vou tomar algo de auga aquí porque creo que este xa se estaba indo de man. A miña imaginación chega a custar, a veces custa imaginar o mundo que ou as imaxes que ten Herbert na cabeza ou que unhas liñas, vaya. Non é doado, quero dicir. Pero bueno. Hai varias ideas aí que quero recoller. A primeira moi rápida sobre isto que dicía Rodicio da enxeñería inversa, non? Que puido levar a Herbert a imaginar este sistema da especie. Eu penso que o paralelo claro, pensamos no petróleo, pero evidentemente o consumo de cocaína entre as elites económicas, financeiras, enxeñeriles... E o LSD, a idea do LSD. Probablemente eu creo tamén, é moi pegado na época. Refírome non a un consumo recreativo, senón efectivamente como un lubricante que permite que o sistema funcione, non? Que permite unha toma de decisións extremadamente áxil, extremadamente confiadas sen lugar a dúbidas e, por tanto, que situacións se estean a desbloquear constantemente, non sempre para ben. Digo isto, sei que é un lugar común, non? E que moitas veces o usamos como para atacar non sei como dicir isto, as altas burguesías, pero que a xente mete moita cocaína. É dicir, que o consumo de cocaína en entornos de decisión política, económica, empresarial é moi elevado. É dicir, que o que estaba a formular Herbert non é tan de ciencia ficción, non? É certo que non permite facer grandes cálculos, pero non sabemos e non podemos estimar en que medida é necesario hoxe en día. Falo de cocaína, pero podemos falar do café. Do café, e do tabaco, incluso. Como o tabaco é unha droga que pensamos nela como carente de beneficio, mas non é así. O que dá o tabaco, fundamentalmente, igual isto xa falei aquí, porque é unha obsesión que teño. O que dá o tabaco é o tempo. É dicir, é un cronómetro natural. E sobre todo... Sí, falamos un día coa relación do Metal Gear sobre isto, sí, falamos xa. Bueno, pois volvo a dicilo, dame igual. No, sí. Correcto, sí, que nunca se... Sí. Que, o sea, digo isto porque son fumador, estuve intentando deixalo, se Deus quere, esta semana comezo coa medicación. Estuve comprometendo públicamente a deixalo. Pero o motivo fundamental polo que fumas, aparte de pasarte el chulo, é porque fai as xornadas laborais moito menos
moito menos duras, porque do mesmo modo que os videoxogos contemporáneos introducen pequenas recompensas medidas cada certo tempo para que esteas hiperestimulado, o tabaco funciona así. Ti és capaz de traballar unha hora máis porque sabes que ven a pausa do pitillo. E vas alternando períodos de esforzo intelectual ou físico fortes que te esgotan porque hai ese pequeno premio. Non sei se me explico, non? Sí. En fin, que a integración da droga no mundo laboral é moi elevada. E iso, co café pasa Sí, o café resulta mesmo, evidente, non? Como que simplemente é un mecanismo para ampliar a ventana productiva das persoas. Sí. E ben, encilleime con esta cousa e foiseme o que quería dicir realmente. Tiña a ver co último que dixeches. Que era o que dicías, Rodicio, perdón? Non sei o último que dixen, que me gustaba, Pois xa mala sorte, porque me interesaba moito, En fin, se non podemos abrir outro tema... No, simplemente como corolario de esto, para criticar as xa sei. películas, Perdón, xa leo. hai unha grande ausente na segunda peli de Villeneuve, que para mí é como unha representación que me fascina desta mesma idea, ¿no? Que é a Alia do Coitelo, que é a irmá de Paul, que nas películas hai como unha especie de flash forward todo o tempo dela de adulta, que vai ser representada coa actriz esta que ahora está tan de moda, Anna Taylor ou algo así. Taylor-Joy, sí. Taylor-Joy. O que me denota que se vai eliminar completamente a idea de ver a Alia como cativa, que a mí me parece potentísima, porque é, joder, como unha especie de máximo exponente da arma biolóxica definitiva, non? Como unha nena pequena que ten todos os elementos da puridade de ser un infante, pero ao mesmo tempo representa como 500 xeracións de señoras a través dun mecanismo xenético raro mesturado con tomarse un auga rara do deserto. E quitala da película, eu entendo que responde a unha serie de cuestións por un lado de credibilidade, porque Lynch intentou non lle saiu ben. E por outro lado de novo de tempo, de non poder presentar a todos os personaxes e todas as liñas. Sí. Pero para min Alia é moi importante na segunda parte do primeiro libro de Dune, O sea, representa moito do que a certo punto percibes que Paul Atreides é un Juan el Bautista, en realidad, que non é el o Mesías, senón o señor que vai traer o Mesías, sabes? Nin o protagonista, quero dicir, evidentemente protagonista da obra. Non, é protagonista de Dune, pero non é protagonista da obra, vamos dicirlo así. Por lo menos para min é máis complexo que iso. E o eliminar a Alia da película resulta confuso, porque non ves, o sea, só o ves a él todo o tempo, sabes? El é o extraordinario todo o tempo. Claro. Eso é o problema. Quería apuntar unha cousa que se vai un pouco do tema, pero que se me acordou agora por cousas que fostes dicindo. Eu penso que é importante sobre a actualidade de Dune, non? Non sei se responde o porqué agora, pero sí que fala do sentido que continúa a facer a obra. É o relacionado con esta combinación que propón el, que tamén é moi de época, entre un capitalismo imperialista intergaláctico con feudalismo forte, non? Que iso que é unha idea forte na época, bastante popular, a min é unha idea que me gusta moitísimo e que me dá pena que se abandonase, mas que hoxe en día está moi presente non como ideoloxía fantasiosa, como motivo de ciencia ficción, senón como programa político de todo do que se doita chamar a neorreacción, non? Este filósofo, Nick Land, un tipo que comezou a traballar nos 90 na liña de Deleuze, inicialmente ligado ao aceleracionismo de esquerda, mas que pouco a pouco, a partir dos 2000, sobre todo 2010, foise pasando a un lado oscuro chunguísimo. Nick Land é un autor que sempre recomendo ler, que é unha bestialidade moi interesante, pero que iso, que se converteu na peor das versións posibles, reivindicando precisamente o que chama ilustración escura tamén, non? Como, en xeral, facer esforzos por volver a un sistema que no político sexa absolutismo, pero continuando cos peores excesos do sistema económico presente, non? E isto que é unha cousa escurísima propia dun romance de ciencia ficción,
hoxe en día articula comunidades políticas importantes, internacionais, e conectadas con, quero dicir, coa intelectualidade forte de Vox, por poñer un caso próximo, non? Entón, creo que significados que no 65, que cando sai a primeira parte de Dune, se non me equivoco, eran, bueno, pois fantásticos, digamos, hoxe en día cobran outro cariz. É certo que estas ideoloxías son propias de nichos de internet escuretes ou de ámbito filosófico directamente, mas veremos en 5 ou 10 anos. Joder, que interesante isto. Sí. No, claro, tamén Nick Land era precisamente un gran lector da ciencia ficción, é de onde bebe. Dos primeiros artigos, penso, son glosas de Neuromante, ten moitísimo dedicado á obra de Lovecraft, que en gran medida el contribuíu a repopularizar, ou polo menos a popularizar no ámbito filosófico e dotada dun novo aura de alta cultura. É dicir, poderíamos dicir que o que fai Nick Land precisamente é coller todo o imaginario de Dune, de que tamén falo en algunha ocasión, se non me lembro, no Fanged Noumena, que é a colección de artigos así máis coñecida del, colle todo ese imaginario e tenta convertelo en programa político, que é unha cousa bastante louca. Joder. Foi interesantísimo isto, Sí, que daba para outra cousa. Sí, porque é verdade que poderíamos pensar, vale, ok, estamos intentando un pouco facer esa enxeñería inversa de por que algunhas das decisións temáticas de Herbert, e se eu tivese que decir por que o sistema, o sea, por que o sistema galáctico en Dune é de casas, eu diría que é porque Herbert quere facer unha obra shakespeariana, non? Porque Herbert quere ter como ecos shakespearianos nos seus personaxes e que as conversas que teñen sexan como de alguma maneira enlazables cunha idea victoriana da nobreza e tal, e tamén en certa medida por un tema de eficiencia, eu creo que é o que te permite ter poucos personaxes tendo como relacións persoais con trascendencias planetarias, non? E eu diría que esa é a explicación, porque é verdade que despois o que é, por exemplo, a cuestión da soberanía democrática, a legitimidade da comunidade, non está moi tratada en xeral en Dune, ou non é un tema que lle preocupe especialmente, non aparece moito en xeral. Os liderados singulares son simplemente aceptados, punto. Non vai sobre eso, Dune, vaya. Pero, claro, visto dende hoxe, alguén que queira coller ese elemento en concreto e facelo grande dentro do que é, pois, os outros comentarios que fai Dune, joder, claro que está aí. O sea, non se pode evitar decir, pois efectivamente, estaban organizados en castas de nobreza onde había xente elexida e un populacho, non? Joder, claro, se queres facer unha especie de non sei, reacción ecoloxista, pois Dune é un sitio moi bo onde mirar, verdadeiramente. Joder, que chungo isto, non o pensara. Bueno, por ir pechando, ahora sí. Non sei se queredes tocar un melón máis. Eu sei que... Ahora me acaba de deprimir, tío, lo siento. Lo siento. Había só unha cousiña que a mí gustaríame de comentar, que era que se algo tirou de Dune popularmente, sen dúbida foi o tema dos vermes, non? Paremos de vermes para subir un pouco eu creo que case acabamos, ou polo menos por tempo deberíamos acabar. E os vermes de area que me parece unha cousa que non é a mellor a cousa máis original do mundo, nun sentido amplo de crear monstruos, non? Que eso tamén ten algo chulo, esa idea de non necesito crear un animal novo para que algo mole, e na que evidentemente os vermes de Dune non son os vermes que temos aquí na horta, pero sí que me pareceu que se algo trascendeu da obra a nivel popular ou nese imaginario popular foron os gusanos de áreas xigantes, que sí que vimos en 1000 videoxogos, en 1000 películas, en 1000 cousas que se inspiraron literalmente ou un a un nestes bremes de Frank Herbert. Molan moitísimo. Iso é o que quero decir eu. É que non, hai cousas que a veces é máis doado facelas así, pero é que é verdade, non? Hai momentos das películas que cando saen ou cando devoran ou cando atacan que son casi do melloriño que teñen nese sentido nas películas.
E eses momentos de tensión este animal ten intelixencia, non a ten, é un simple mero... Creo que na película non queda moi ben retratado ese tipo, ata onde chegan os gusanos de area, non? Os seus ciclos vitais, creo que... Xa sei, ás veces como que pegamos moito neste podcast o mellor de sacarlle os colores á película de Villeneuve cando realmente non... No, isto non me parece problemático, verdadeiramente non... Pero penso sí que dedica molan... o tempo perfecto aos gusanos. Exactamente, non? A película non dá pa máis. Que che podo ensinar destes ciclos vitais, da súa de canta inteligencia teñen, de cando non, do que me gardo para o futuro, etcétera. Pero que son unhas bestias brillantes no sentido de que lle podo meter a este deserto. Pois que te parece uns gusanos gigantes con catro fauces ou como queramos dicir, ou 4 picos. Que ademais sí que me pareceu algo chulo, que en todas está moi ben descritos no libro, tanto é así que case o 90%, 99% das ilustracións que ves por aí, se buscas, realmente son case sempre iguais, non sei se me explico, non é como a representación dun orco ou a representación de non sei que do Señor dos Anéis que varía moitísimo entre artistas. Gollum, o mesmo Gollum, non? Que ves cousas loquísimas. Ao final é un verme, Charlie, tamén hai limitacións as variantas que lle podes meter a un verme xigante. De acordo que sí, pero está moi claro o que quería transmitir, non? O Frank Herbert con isto, e creo que sí que na película aparecen moi chulos, non? Porque realmente serán eses millóns de colmillos ou millóns do que hai aí, non? Sempre tamén pensarei no... sempre me recordo un pouco a Star Wars, non? Eu creo que sempre me parece un pequeno homenaxe o verme que teñan ese no deserto que come a xente, fai unha digestión de non sei cantos centos de anos ou non sei a mí sempre me parece un homenaxe claramente aos monstruos de Dune, pero que teñen un peso na trama que esa se verá, porque eu creo que teñen un peso agora deste de cabalgar en la arena, todo isto, que máis de imaxe potente que de realmente de peso filosófico e tal, pero que chegaremos, supoño, se hai parte 3, entendo que seguirán afondando na importancia deste tal, xa non como armas biolóxicas só, que parece que foi a súa aplicación, armas de destrucción masiva realmente, nesta segunda película, na primeira como elemento de terror, case, e tal, e veremos como evoluciona como traballa Villeneuve na seguinte. Unha idea guai, porque a idea de que é como Aníbal cos elefantes, sabes, de repente a ninguén se lle ocurrera que puideses cabalgar esta cousa, eso mola moitísimo. E despois para min un dos grandes momentos da primeira película é o momento do encontro co gusano, cando eles consiguen xusto escapar no último segundo do gusano e este asoma e como que os mira de alguna maneira. A min na peli ese momento pégame duro, entrame moi ben. E é un momento moi importante no libro, verdadeiramente. O sea, está moi ben retratado. Ademais deron un par de memes tamén por internet que me fixeron hostia de gracia, que o de gatos que están debaixo da cama, das sábanas, entón como que a xente peta, así fai o tal, e aparece o gato así, non movéndose carai, que me fixo hostia de gracia, pero coño, que hai que tamén valorar o noso imaginario de internet. Non sei, ti que opinas dos vermes, Pablo, a estas alturas da vida? Estaba pensando se opinar ou non, porque non me gustaron moito. A película ou a idea de... Non, os vermes. O sea, a idea sí, na película non tanto. Pero neste caso non sei explicar por qué. É só que hai tanto hype construído alrededor dos vermes que cando chegan non me entran moito. A ver, tampouco hai moito que criticar porque ao final un verme é un verme, quero dicir, as posibilidades de representación non vas claro, non varían moito, pero bueno, iso que non sei exactamente por qué, tal vez pola sobrecarga de efectos digitais, evidentemente non podes facer un verme xigante con animatronics, non? Pero sí, non podo deixar de velo como CGI, non? O sentimento de sublimidade de algo tan grande que é inabarcável non o acabei de sentir. Pero bueno, que en sí o concepto, flípame, claro, a que non lle vai gustar un verme xigante del siglo I. Claro. É curioso o que comentas, perdón, porque parte da... O sea, que ten gracia sobre hype, non? Que se pode crear ou tal, porque probablemente, claro, como é o símbolo de Dune,
non? É probable que o sea, no imaginario popular todos dicíamos, bueno, a ver cando chega este momento, non? Ou incluso os trailers, incluso a propia película anima, non, a ese encontro ou a darlle hype a ese momento, que o mellor que podes dicir ti que o mellor é anticlimático, o mellor non é, bueno, pues sí, un gusano aí, non tal. Rodicio sí que parece que lle gustou ese primeiro, é o primeiro encontro. Ese sí. Sí, é o primeiro que se ve como tal o gusano, antes aparece, pero está baixo area e non tal. Pero hai varias... Quero decir, eu entendo que intentaran vendernos isto, non? Ou que a película intenta vender brutalmente o tema dos vermes da area. E máis, moitísimas portadas dos libros ao longo das edicións aparece o verme, que me parece un spoiler moi tocho nunha portada, por certo, pero da igual, iso non... Sí que ve? Bueno, non sei. E vende... Quero decir... Sí, un pouco sí, pero que podo entender que tiren do verme e tal, non? E Peor me parece que un tal Pablo Pesado puxese claramente intentando surfear a popularidade de Dune un verme xigante na porta da Gastronación, pero bueno. Non foi así, non foi así. De feito, unha das capas que fixera o Iago, o ilustrador, que era moi linda, a mí encantábame, era moi reminiscente de Dune, pero que lle vou fazer, sí, pois usei vermes gigantes. Por certo, Charlie, temos que ler as opinións de Alba antes de acabar. Sí, só iba a comentarvos que vos aconsello un consello destes así random, se algún día queredes ver locura de deseños, locura de do que pasou ao longo dos anos, claro, este libro pues, leva publicado uns cantos, hai moitísimos libros, xa non sou Dune, buscade Dune cover books, non? As capas, e veredes a cantidade de edicións diferentes de artes e de reinterpretacións que se fixeron desto, porque hai de todo, absolutamente de todo. É como unha fiestra, non sei a que exactamente, de vale todo, dende o moderno, dende o bello, dende a sci-fi, homenaxes claras, é unha locura, porque hai de todo, en plan, a nivel de deseño. Pásame as mellores e facemos un fío de Twitter, Charlie. Deberíamos, porque hai un dende o minimalismo a cuadros curradísimos de portadas destos de old school que me parecen, non sei se abominables ou xeniais. E logo sí, comentaba... Unha preguntiña. Sí. Así, simplemente para acabar rapidamente. Vos que coñecedes os libros, cal diríades que é o mellor? Eu só lín o primeiro, Eu só lín o primeiro libro. Que na peli son os dous. O sea, as dúas primeiras pelis son o primeiro libro. Son o único que eu lín. A mí flipame, me parece increíble. Non creo que ningún dos demais este ao nivel deste. É un libro impresionante. Non está. O sea, o primeiro é o mellor. Logo está, se a memoria non me falla, El Mesías de Dune, que é unha secuela, bueno, vai por aí, pero para min logo xa empeza a dar uns saltos. Hijos de Dune, ese tamén o lín, ese foi o terceiro, e o que... E logo xa o que lín foi resúmenes de Dios Emperador de Dune, estou lendo agora Herejes de Dune e Casa Capitular Dune. Esos tres, para min, xa foron resúmenes. Efectivamente, antes dixen terceiro ou cuarto, eu quedei no terceiro lido. A partir de aí xa tirei de resúmenes, e logo, cuidado, que saca o fillo tamén seguiu agora. Bueno, é difícil de tal. Eu penso que o canónico, ou que a xente opina en xeral, a xente que eu coñezo que leu varios dos libros, é o primeiro é unha locura, buenísimo, impresionante. O segundo está ben, e a partir de aí, baixa bastante. Sí, é moi relativo. E logo a partir de aí, para min, é outra historia, non, é outra cousa. É outra cousa onde poderíamos... Daba para un podcast, a idea. Eu creo que aí Frank Herbert deixas levar por todo un pouco, porque é o fácil, a pasta, o propio mercado, a súa propia... casi deixando un legado monetario e cultural posfixo, porque non ten moito xeito, máis toda a súa obra, o resto... casi non lle importa a ninguén, por non dicir que non lle importa a ninguén. Ou polo menos a nivel mundial eu creo que pasou totalmente desapercibida tras Dune. Que non hai moito. Non podo opinar, non sei se é unha injustiza ou non. Claro, eu non sei, tampouco. Quero decir, non sei se é injusto ou non, pero é certo que Dune opacou totalmente a vida deste home. E creo que el nalgún momento, sei, eso sí, que abraza literalmente, se deixa levar por isto, porque lle vende, porque lle vai ben, e porque durante 20 anos vende millóns de libros a través disto, non tal, pero eu creo que hai un baixón considerable, dende logo, a partir do terceiro, sin dúbida. Sí. Pero que si queres ler algún día Dune ou el Mesías, Dune hai que lelo. Aí sí que hai que lelo. Eu creo que sí que paga a pena, e a ti vaiche gustar, case convencido de que espectacular Dune, sí. Vale. Creo.
Opinións de Eu Alba lino antes? febril, tamén o admito aquí. Lino con febre e me flipou Con ainda esencia. máis. A verdad que guapísimo. O sea, entroume finísimo. Estaba con un gripazo gigante. Con E lino en especia, 15 días febrís, é impresionante. Bueno, Alba antes dixo aquí unhas mensaxes que leo para rematar, unhas notiñas do encantan documental. Sí, bueno, das películas, non? Cando falamos demos opinión dicía ela, coito que a película é moi longa porque queda medio camiño entre o que sería unha serie en plataforma na casa e un blockbuster de hai anos, ok? Ostras. Para alguén que non leu o libro pareceme que pasan poucas cousas en películas tan longas. Aquí antes falaba con ela deste tema, da duración das películas en xeral agora é terrible. Visualmente sí que lle parece unha pasada as dúas. O casting, ao revés do Señor dos Anéis, xa estaba buscado con actores de moda para que a película tamén tivese éxito. E aquí rememora, non, que Viggo Mortensen antes do Señor dos Anéis pois non o coñece ninguén e que a Timoteo pois é o chico de moda, non? E pareceme interesante esta aportación que ela fai do rollo inverso, sí que é real e absoluto, de que xa está pensado para que a xente vaya... E en ese mesmo sentido non ten nada que ver a traxectoria de Peter Jackson antes de facer o Señor dos Anéis coa de Villeneuve antes de facer Dune. Total. ¿no? Ni punto de comparación, vaya. Continúa ela dicindo que de feito sobre o do Timothée vino noutras pelis, a ela di que non lle gusta, e cando ainda non era famoso esas pelis pasaron sin pena nin gloria. Bueno, non estou de acordo. Non estou de acordo, pero como non podo dicir, como non está Alba, non lle vou rebatir nada aquí porque non é bo. No, pero que joder, a primeira película de Chalamet famoso foi prácticamente a súa primeira película, a de Sí, Call claro, Me By é Your un alto Name. mozo, pero eu creo que todo o contrario, creo que o rapaz coronouse bastante pronto dende aquel está nun nivel de coñecemento. Chegou en chego. Nin o coñecemento masivo, pero bueno. E logo o papel da muller, non? Que con respecto ao libro tratan de adaptar a personaxes ao noso tempo, a unha sorte de perspectiva feminista que non teño claro eu que vai a cumprir tendo en conta que a muller só é vista como unha especie de incubadora, e isto sí que o tratamos antes, a referencia do personaje central. Igual podíamos falar algo máis, evidentemente. Sí. Hai algún elemento aquí interesante, porque unha das cosas que eliminan na película respecto ao libro é que no libro, cando Paul se incorpora aos Fremen, adopta a toda a familia do tipo que matou, incluída a súa muller. O sea, en plan, o tipo como que se fai responsable da muller e dos fillos do tipo que matou, que é unha cosa que no libro directamente ignora, o sea, na película, perdón, directamente ignora, nin sabe, pero que para min que introduce un elemento interesante sobre como se organizan. De novo, unha cousa que dá sabor ás cousas, que ao final é o que lle falta á película en xeral. Sabor, sensación de extrañeza, organizacións sociais verdadeiramente distintas que non comprendes. Claro, porque elimina case todas estas cousas. Pero tamén, por exemplo, eso fala moito do papel da muller, de como esa muller acolle a Paul e se relaciona con él, e como se interacciona con Chani e a mãe del, o sea, a noción que ten da feminidade Jessica respecto da dos Fremen, case está moi pouco apuntado no libro, na película. Bueno, pois quedará para outra ocasión, e non sei, o que dicía, tomamos o guante aí, collemos a luva a Pablo Pesado co de Fallout para un posible monográfico que estaría ben. A min gustoume a serie. Joder, non me faces máis que poñer deberes. Nunca xoguei a Fallout, non vin a serie. A min gustoume. Porque non sei por qué, esperaba un desastre absoluto e dixen, bueno, pois polo menos aquí estou papándoa como un becerriño, non sei, Pablo, así de primeiro. Eu gostei moito, a verdade. Moito máis. A mí moloume e animo bastante. É que eu esperaba outra cousa, a verdade, iba con cero, no, expectativa, e dixen, joder, pois vale, non? En plan, que guai. E nada. Vémonos dentro dunha semana, supoño, nesta dimensión Valeira, nesta dimensión aparte. E nada, graciñas como sempre ao noso querido Guillermo Rodicio, ao noso Alba Rozas e ao noso Pablo Pesado, que agardamos que telo máis por aquí. Compañeiros, aburiños. Queremos. Chao, xente. Durante uns minutos corrinche detrás, Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola
non fun quen de marchar no meu telescopio made in Taiwan. Vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer